Boas tardes, son as 19:30 horas do día. Damos inicio á sesión plenaria ordinaria do Concello de Ponteceso. O expediente ao que nos referimos é o 2024/G010/000007. Señora Secretaria, o orden do día. Na primeira parte da orde do día está a aprobación das actas das sesións plenarias do 20 de marzo e 15 de maio de 2024. Ben, votos a favor? Hai algo que decir conforme esas actas? Non? Vale, procedemos a súa votación. Votos a favor? Entón desaprobada por asentimento. Sí? Ben, perfecto. No segundo punto da orde do día está o expediente 2024 T002/000008, que é o ditame da proposta de aprobación da modificación orzamentaria 8/2024 mediante suplemento de crédito 1/2024. O ditame establece na súa parte dispositiva, primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de créditos número 8/2024, suplemento de crédito 1/2024 por importe de 266.193,13 euros, financiado co remanente líquido de tesourería de acordo co detalle seguinte, que son 266.193,13. Segundo, expoñer ao público o acordo de aprobación inicial mediante anuncio no BOP polo prazo de 15 días, durante os cales os interesados poderán presentar reclamacións que estimen convenientes. Estas reclamacións serán resoltas polo Pleno no prazo dun mes. No caso de non presentarse reclamacións durante o período de exposición pública, considerarase definitivamente aprobado o citado expediente, entrando en vigor unha vez cumprido o disposto no artigo 169 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais. A proposta da Alcaldía para este asunto pense a resumir do seguinte xeito. Visto o remanente de tesorería de gastos xerais de 1.581.410,83 e ante a existencia de gastos que non poden demorarse hasta o exercicio seguinte, para os que o crédito consignado no vigente orzamento da Corporación é insuficiente e non ampliable, e dado que a entidade dispón de remanente líquido de tesorería, se fai precisa a modificación de crédito de dito orzamento da entidade. Esta motivación vaise destinar a aprobar aquelas facturas devengadas en exercicios anteriores á anualidade 2024 e cuxa imputación orzamentaria non foi posible por non existir crédito suficiente no correspondente orzamento para a súa aprobación. Por todo o anterior, esta Alcaldía estima procedente tramitar o correspondente expediente de modificación de crédito número 8/2024 por suplemento de crédito 1/2024, financiado co remanente de tesorería para gastos xerais, segundo o desglose que se detallan a continuación, para posteriormente proceder á súa aprobación a través dun recoñecemento extrajudicial de crédito, no que se respecta ás facturas e gastos que corresponden a exercicios anteriores. Os gastos proxectados son específicos na súa definición e determinados nas cuantías, tendo carácter inaplazable para afectar a servicios e competencias municipais. Tendo en conta todo o anterior e visto o informe da intervención de data 4/6/2024, proponse a Comisión Especial de Contas a dotación do seguinte dictamen: aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito número 8/2024, suplemento de crédito 1/24, por un importe de 266.193,13, financiado co remanente líquido de tesorería de acordo co seguinte detalle: sumidoiros e outros traballos realizados por outras empresas, 63.621,89, pavimentación de vías públicas, 39.213,78, promoción cultural, 244,83, promoción e fomento do deporte, 103,46, instalacións deportivas, 7.867,42, promoción cultural, outros traballos realizados, 2.259,38, instalacións deportivas, reparacións en maquinaria e instalacións técnicas, 3.833,41, recollida de residuos, 15.972, parques e xardíns, 17.781,21, promoción e fomento do deporte, 15.601,95, administración xeral, 5.808, administración xeral, gastos xurídicos e contenciosos, 17.490,31, alumeado público, 9.102,29, reparacións en maquinaria e instalacións técnicas, 5.314,68, enerxía eléctrica, 41.268,01,
Sumidoiros 2.236,29, enerxía eléctrica 11.816,47, enerxía eléctrica en instalacións deportivas. Servicios complementarios de educación, enerxía eléctrica 4.340,78. Servicio de prevención e extinción de incendios 1.092,90 e a Administración Xeral de Enerxía Eléctrica 1.217,07, que fan un total de 266.193,13. Ben, sin máis que dicir, ten uso da palabra Xosé Manuel Poseverdes. Fátima. Adiante, don Roberto Andrade. Entendemos que é necesario adoptar esta decisión de suplemento de crédito con cargo ao remanente líquido de tesorería a fin de evitar que se consuman os créditos do exercicio 2024 por gastos de períodos anteriores, como é este caso, e evitar novos expedientes de recoñecemento extrajudicial de créditos nos vindeiros anos. Votaremos a favor. Torrado. Partido Socialista, Xosé Lois. Nos imos apoiar esta modificación de crédito, igual que fixemos desde o principio da legislatura, con todas as iniciativas deste tipo que trouxo o Goberno. Moi ben. Perfecto. Procedemos á súa votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado. Ben, punto número 2 do orden do día. Está o ditame do expediente 2024 T002/000009. Este ditame establece na súa parte dispositiva aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito número 9/2024, suplemento de crédito 1/24, por importe de 247.180,26, financiado co remanente líquido de tesourería de acordo co detalle que se desglosa. Segundo, expoñer ao público o acordo de aprobación inicial mediante anuncio novo polo prazo de 15 días, durante os cales os interesados poderán presentar reclamacións que estimen convenientes. Estas reclamacións serán resoltas polo Pleno no prazo dun mes. No caso de non presentarse reclamacións durante o período de exposición pública, considerarase definitivamente aprobado o citado expediente, entrando en vigor unha vez cumprido o disposto no artigo 169 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locales. Ben, a proposta da Alcaldía, eludo comentar a primeira parte. O que facemos é aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito número 9/2029, suplemento de crédito 1/24 por un importe de 247.180,26, financiado co remanente líquido de tesorería de acordo co seguinte detalle. Festas populares, estudios e traballos técnicos 1.524,60. Abastecemento domiciliario de agua potable e outras inversións 39.477,11. Festas populares, outros traballos realizados por outras empresas 15.073,58. Maquinaria e instalacións técnicas e utillaxe 17.822,73. Aluguer de maquinaria 51.255,60. Accesos a núcleos de población 21.131,73. Promoción e fomento do deporte /mobiliario 6.627,13. Outras inversións en novas en infraestructuras 6.219,40. Estudios e traballos técnicos 25.511,42. Acceso a núcleos de población 6.017,95. Parques e xardíns, outras inversións novas en infraestructuras 48.112,02. Instalacións de ocupación de tempo libre 3.095,09. Administración Xeral de Urbanismo e Vivenda 1.815. E, por último, Información e Promoción Turística 3.946,30, que dan un total de 247.180,26. Xosé Manuel Pose, ten uso da palabra. Fátima. Roberto Andrade. Estamos de acordo con esta aprobación desta modificación orzamentaria e votaremos a favor. Moitas gracias. Partido Galego. Xosé Lois. Na mesma liña, imos votar a favor. Ben,
Procedemos á súa votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Punto número 3 do orden do día, señora secretaria. Está a aprobación do ditame da proposta de recoñecemento extrajudicial de crédito 2/2024, que forma parte do expediente 2024/X9999/00019. Este expediente, este ditame na súa parte dispositiva establece: primeiro, resolver a discrepancia formulada, deixándose en efecto a suspensión na tramitación de expediente. Segundo, aprobar conforme ao artigo 60.2 do Real Decreto 500/90 a base número 11 de execución do orzamento municipal prorrogado para o ano 2024 o recoñecemento extrajudicial de crédito expediente REC 2/2024, correspondente ás facturas que se relacionan a continuación, por un importe total de 513.373,39. Terceiro, que unha vez aprobado polo Pleno da Corporación se dé a traslado do expediente de resolución aos servicios de intervención de tesorería para que realicen as anotacións contables necesarias e procedan ao seu pagamento. Ben. Como xa se puso de manifesto na comisión, falta un punto dispositivo que é que o recoñecemento extrajudicial non entrará en vigor ata que entren en vigor as modificacións anteriores. As modificacións exponse ao público por prazo de 15 días hábiles e unha vez aprobadas os expedientes se procederá a recoñecer o recoñecemento, pero xa queda aprobado para poder contabilizarlo tan pronto entren en vigor. Con lo cual, en engadir ese punto que xa se comentou na comisión informativa. Ben. A proposta da alcaldía é a seguinte: visto que existen facturas de ejercicios de anos anteriores e todas estas facturas integran o saldo da conta 413, acreedores por operación pendentes de imputar o orzamento a 31 de 12 de 2023 por un importe de 513.318,52. Visto que todas as facturas que se relacionan no anexo corresponden a servicios, suministros ou obras efectuadas de conformidade e axustadas a prezo de mercado, segundo o informe da auditoría. Visto o informe de reparo da intervención municipal de data 4 de xuño de 2024 e visto que todas as facturas foron realizadas en exercicios anteriores, entendo en conta que o informe da auditoría recolle que os servicios se prestaron e de conformidade co precio de mercado, e tendo en conta que o prioritario é pagar ditas facturas, toda vez que se está a incumprir o período legal de pago para as mesmas, considérase prioritario a súa aprobación e pago sobre outras facturas do exercicio en curso. Coa finalidade de evitar enriquecemento inxusto do Concello de Ponteceso e acreditada a débeda contraída con proveedores sinalados, e visto o informe de reparo formulado pola señora interventora municipal por un importe de 513.373,39 de data do 4 de xuño 24, e polo que se propón a adopción do seguinte: resolver a discrepancia formulada deixando sin efecto a suspensión na súa tramitación do expediente, e segundo, aprobar conforme ao artigo 60.2 do Real Decreto 500/1990 das bases de execución do orzamento municipal prorrogado para o ano 2024. O recoñecemento extrajudicial de crédito expediente REC 2/2024 correspondente ás facturas que se relacionan a continuación, por un importe, como ben dixemos antes, de 513.373,39. Ditas facturas, paso a enumerar: Espine del Fin, 18.337,02, Espine del Fin, 18.337,02, Espine del Fin, 2.432,35, Sociedade General de Autores Editores, 59,01, Construcións López Cao, 9.587,37, Construcións López Cao, 15.600,48, Sociedade General de Autores, 71,80, Grupo Romar Mato, 103,46, Construcións López Cao, 14.025,93, Germán Pérez Freire, 1.524,60, Sociedade General de Autores, 12,96, Sociedade General de Autores, 50,53, Sociedade General de Autores, 50,53, Construcións López Cao, 39.477,11, Germán Ordóñez Barca, 10.536,08, Viraxes SL, 17.822,73, Asalab Group,
5.445, Aluminios Veres, 7.867,42, Espine Delfín, 19.070,50, Sociedade General de Autores, 2.259,38, Creacións Luminosas, SL, 51.255,60, Virases, SL, 6.627,13, David Rojo Novo, 21.131,73, Carlos Busto, SL, 3.833,41, Germán e Camaño, SL, 15.972, Jardinería Arce, 17.788,21, Asiña Servicios Deportivos, 15.601,95, David Rojo Novo, 6.219,40, Estudio Técnico Galego, 3.052,94, Estudio Técnico Galego, 4.429,48, Estudio Técnico Galego, 6.017,95, Estudio Técnico Galego, 18.029, Construccións López Cao, 5.808, Jardinería Arce, 48.112,02, Bufete Raúl Meizoso, Abogados, 4.063, Germán Ordóñez Barca, 9.102,29, Germán Ordóñez Barca, 5.314,68, Carlos Busto SL, 3.095,09, Bufete Raúl Meizoso, 6.573,75, Germán Ordóñez Barca, 4.537,50, Bufete Raúl Meizoso, 1.815, Fernández e Carballada Asociados, 1.815, Eliseo Romero García e Silvestre Romero García, 3.496,90, Bufete Raúl Meizoso, 5.038,56, Comercializadora de Gas, 993, 1.889, Narturgy, 1.025, Comercializadora, 804, 808, 1.235,16, 843,52, Naturgy, 700,97, 1.211,13, 751,81, 741,24, Comercializadora, 892,24, 1.281,93, 1.072,92, 689,41, Naturgy, 1.376,06, 1.028,10, 1.545,15, 1.086,66, 1.099,73, Comercializadora, 1.710,20, Naturgy, 1.868,28, 1.573,75, 2.356,16, 1.824,90, 1.318,21, 619,90, 3.456,68, 1.092,90, 3.772,32, 2.951,38, 1.488,82, 1.394,79, 1.820,66, 820,37, 1.380,02, 3.578,74, 1.326,40, 1.540,50, 863,66, 2.006,10, Comercializadora, outra vez, 1.217,07 e 880,50, que fan un total de 513.373,39. Entonces, propoñemos que se o Pleno aproba se unha vez aprobado polo Pleno desta corporación será traslado a presente resolución aos servicios de intervención e tesorería, para que así poidesen realizar as anotacións contables necesarias e proceder ao seu pagamento. Sin máis, damos uso á palabra. José Manuel, ten uso a palabra. Sí. Bueno, estamos ante unha prova evidente de que o Concello non está funcionando e que é necesario que tomen ustedes medidas. Estas mesmas facturas estaban hai un ano, exactamente hai un ano no Concello, e hai un ano no Concello había os cartos. Había superávit, había remanente, e o ano pasado, en concreto, houve tamén superávit. Por lo tanto, estiveron unha serie de xente esperando máis dun ano para cobrar unhas facturas, cando o Concello ten os cartos no banco, sin explicación. A PIN non vai a votar a favor, porque, entre outras cosas, porque non é necesario.
se fora necesario estaríamos mirando de outro xeito, pero vostede tamén comprometeuse cando tivemos reunións das comisións, polo menos a min falan moi ben, pero despois non cumpre absolutamente nada do que di. É dicir, levo dende o primeiro pleno, me parece, e da primeira comisión, falando de que é necesario, polo menos para min, é necesario que as facturas do que se presenten nas resolucións das alcaldías que se presenten ao pleno veñen explicadas como a xente. E voulle poñer un exemplo destas facturas que veñen hoxe. Germán y Camaño, Gerca, é de unha empresa que cobrou 15.972. E pon, no título pon, soporte contenedor en acero de 304 tubo de diámetro de 50. É dicir, eu sei que non é un solo soporte, pero a factura así, en sí mesma, pois di, pois bueno, pois estamos ben, se un soporte un contenedor costa 15.900 euros, estamos fastidiados. O mesmo sucede ca factura seguinte, que é de Arce. Melloras en zonas no concello. Así, sin máis, 17.000 euros. É dicir, con unhas cousas sin máis explicación, pois vamos, en este caso, pois a 32.000 euros que se gastan así, pensando mal, pois pódese pensar en que non están ben feitas as cousas que presentan aquí. Entonces, repito, vou absterme, pero recordarlle que pasou un ano, exactamente, ademais, creo que non sei que dios, se non é hoxe, mañán, pasou un ano, e as facturas estaban aí, e notase a pouca gana de querer facer as cousas, é dicir, ou a pouca gana, ou a pouca, non sei, a pouca xera que temos para levar esta, parece que estamos, como din os vellos, e eu encontro-me entre eles, parece que estamos sin zolás. Entón, é importante coller ritmo, porque eu non me explico as obras que están por aí facéndose nas ondas da anterior legislatura, e aquí non é absolutamente nada. Mais que parece que estamos mortos e así non vamos a ningún lado. Algo máis? Fátima, Denega, ten uso da palabra. Sí, eu voume abster neste caso, igual que nas dúas votacións anteriores. Entendo que é importante deixar claro se con este pago quedan pagadas todas as facturas que estaban pendentes a 31 de decembro. Non quedan pagadas todas as facturas. Non vou discutir se era necesario ou non pagar unha auditoría para decidir se as facturas estaban ou non en precio, pero, bueno, supoñendo que si sexa necesario, o que me parece unha irresponsabilidade é que nesta auditoría non se auditara o total das facturas, que solamente se auditara as que se entendían máis importantes. Pareceme unha irresponsabilidade porque penso que se vai incurrir nun doble custo para o Concello. Entendo que a persoa que fixo, o profesional que fixo este informe de auditoría, terá que volver a facer outro informe de auditoría cando haya cartos para pagar esas outras facturas que siguen quedando pendentes. Entendo que se ven o custo deste informe podía ser algo superior, non sería tanto como vai supoñer que fagan dous informes. Paréceme un pouco irresponsable non ter auditadas agora mesmo todas as facturas. Ben, Roberto, ten uso a palabra. Estas facturas corresponden a gastos realizados nos anos 2021, 2022 e 2023. Facturas que carecen de toda tramitación, xa que omiten trámites e requisitos esenciais, xa que empregan de forma incorrecta a modalidade de contratación menor e, en algúns casos, en a correspondente licitación. Esta forma de traballar do exalcalde, o señor García Carballido, agravou a situación económica do noso Concello durante os últimos anos, xa que lanzou o noso Concello a unha deriva de gasto público sen control e fiscalización. Esta é unha mostra máis da desastrosa xestión económica do seu goberno e do seu legado. Para adiante por Ponteceso é prioritario pagar as facturas pendentes. Os autónomos teñen que cobrar. Non podemos incumprir o período legal de pago das mesmas e non podemos incurrir en enriquecemento inxusto do Concello.
Por iso, e dado que o expediente conta cun informe técnico que recolle que as facturas corresponden a servicios prestados e que corresponden ao precio do mercado, adiante vai votar a favor deste recoñecemento de crédito para pagar estas facturas pendientes. Gracias. Juan Ramón Torrado, temos a palabra. Xosé Lois, temos a palabra. Ben, o PSOE vai apoiar o pagamento aos proveedores, é algo que vimos reclamando desde o principio da legislatura. Como decía José Manuel, pois, habendo varios anos seguidos de superávit e de remanente positivo, non ten moito sentido ter a xente sin cobrar. Bueno, a verdade é que o tema dos contenedores fai moita falta, se puxeron por todas as aldeas os soportes, ainda quedan algúns por poñer. Nós o que queremos é que se sigan colocando soportes de aceiro inox por todas as aldeas onde non hai soportes, porque a vez que ven un temporal, que hai moitos nesta zona, pois os contenedores están tirados. E con respecto ás melloras en deportes, en xardinería, en bancos, etc., pois evidentemente tamén queremos que se vayan repoñendo e que se vayan mellorando as cousas. Nós seguimos esa línea desde o principio da legislatura de apoiar o goberno cando fixera modificativos para pagar a proveedores e para facer inversións que redunden no beneficio dos veciños, e agora imos facer o mesmo, o sea que conta con o noso apoio. Ben, por responder un pouquiño, señora Iroa, voulle ler unha noticia a todos os que están aquí. Vale. Acreedores do Concello de Ponteceso crean un frente común para cobrar. Está vostede nese goberno, como o señor Xosé Lois. Algúns autónomos non lles fixo moita gracia algúns comentarios vertidos desde a alcaldía e desde membros do goberno, nos cales se asegura que moitas das adxudicacións da obras leváronse a cabo sin ningún tipo de criterios nin procedimento. Aceptaron quitas importantes, isto é Voz de Galicia, non invento eu, isto está publicado na Voz de Galicia. Aceptaron quitas importantes na deuda pendiente a cambio de proceder a pago de traballos efectuados. O goberno tripartito, no que usted formaba parte, como o señor Xosé Lois ou BNG, vale, fixeron quitas autónomos de Ponteceso. E din que se fixeron encargos de obras a dedo. Estou dicindo ustedes, 2 de novembro de 2016, na Voz de Galicia. Este goberno, primeiro dime que as facturas estas que me está falando, de Gerca, señor Xosé, eu non encarguei esa factura dos soportes contenedores. Estáme dicindo unha factura que foi presentada no Concello, antes de nós entrar aquí, estáme mandando a min modificar un texto dunha factura. A min, estáme falando desa factura, de Gerca, dos soportes dos contenedores. Todos sabemos, expliquei a usted o que pasara con esa factura. Expliquei a ustedes, a todos, unha comisión que pasara con esa factura. Falei desa factura nunha comisión. Señor Xosé Lois, eu agradecelle de verdad a usted, a aos seus compañeros do grupo socialista que apoyen isto. Pero creacións luminosas 51.255,60. Alumbrado de Navidad. Estas son as facturas que se pagan. Viraxes, gimnasio de Ponteceso, que tantas veces salimos na prensa, debémoslle o gimnasio inteiro, 6.627,13. E se encontro, está aquí, 17.822,73. Ustedes presumiron do gimnasio Ponteceso, pero ustedes non pagaron o gimnasio Ponteceso. Ustedes crean unha festa uns días antes das eleccións, axiña servicios deportivos, por 15.601 euros, e non a pagan. Ustedes fan un parque infantil uns días antes das eleccións, 48.112, e non o pagan. Iso foi o que fixeron vostedes.
E como moi ben di a interventora no seu informe, e moi ben recordou o señor Roberto, a ausencia total do procedimento. Que significa iso para que o entenda a xente do público? Que ustedes saltáronse a señora interventora, ao señor secretario, a todo o mundo deste Concello e fixeron o que quixeron. Iso foi o que pasou aquí hasta ahora. Entonces, eu agradecio que me apoyen, que nos apoyen nesto, pero nós o que si fixemos foi unha auditoría. Unha auditoría externa. Fátima, esta auditoría costa igual se troceen 4 anacos, en 5 anacos ou en 10 anacos, porque se cobra un porcentaxe sobre o importe das facturas auditadas. Un porcentaxe foi o que tratou o Concello cas empresas. Un porcentaxe, se auditamos 518.000, é un porcentaxe dos 518.000. Se é 1 millón, un porcentaxe do millón. É o mesmo porcentaxe se audite 100.000 que se auditen 1 millón. Non facemos ningún sobrecoste sobre o Concello. É o mesmo porcentaxe. E na seguinte auditoría que fagamos, cando volvamos a fazer outra auditoría, será o mesmo porcentaxe que nesta. Só influye o importe a levar a auditoría. Ben, alguén máis quere uso da palabra? Xosé Manuel, usted ten uso da palabra. Ben, non sei a que ven esa noticia que saca vostede. Estamos falando dunha, que o sepa, dun procedimento extrajudicial para pagar unhas facturas e fala de que cando eu estaba no goberno que fixemos quitas importantes. Primeiro, recordarlle que cando entramos no goberno tamén eran precisamente, xa que quere remexer no pasado, era precisamente o Partido Popular o que estaba no goberno e que casualidade que hai ese alcalde que estaba no goberno, pois saiu na prensa, non é por prevaricación administrativa, por non facer absolutamente ningún procedimento, como di vostede, ningún. E se non se pagaron algunhas facturas, sabe o porqué? Mire, vou explicar unha en concreto. Xa que quere, pois había unha obra en Brantos que era a recollida de augas dende a casa de Vidal, máis ou menos, ata a igrexa, que presentou a factura á empresa, pero resulta que estaba sin facer. A factura estaba presentada e quería cobrar e estaba sin facer. É dicir, 2 días antes das eleccións levaron para allí os tubos e levaron todo, pero a obra estaba sin facer. E como esa, había bastantes máis. Por lo tanto, non tire de por aí porque non sei a que ven o conto. E canto ao tema de... Claro que hai que pagar as facturas, e eu estou de acordo que hai que pagar, pero había que facer no principio, non esperar un ano. Estamos falando dun ano que a xente estivo esperando para poder cobrar. E estamos falando dun ano que, ademais, invierte máis cartos, gasta máis cartos en estas facturas. É que non sei a que ven esa auditoría externa dunhas facturas. Non entendo, tendo as persoas que deben de facelo no Concello. Por lo tanto, é outro gasto máis, e a historia é, o importante non é outro gasto máis, é seguir dicindolle a xente non se pode facer nada, que está todo feito un desastre, non hai cartos, etc. E estamos todos os días con eso, ata que, claro, chegará dentro de 2 anos, virá o gran xestor, gracias a nós, pois non se debe nada, claro, tampouco se fixo nada, e os veciños siguen sin nada. E a prova, volvolle a dicir outra prova, outro día que falaba das aceras que estaban levantadas, un novo caso en Corme, este viernes ou este xoves, caiu unha señora, levou un golpe tremendo, foi a ambulancia, no mesmo furado que leva 6 meses ou máis, ali feito. E, a mellor, con un saco de cemento, non estamos falando de unha inversión millonaria, con un saco de cemento. Ten que ir terminando. Vale, rematei, por favor. Nada, non pasa nada. Ben. Eu quería... Señor Lois, espere. Fátima. Sí, eu, por unha parte, aclarar
esta intervención que fixo vostede lendo esta noticia na prensa, que fixo así un pouco un totum revolutum onde quere mezclar todo. Por unha parte, lía unha noticia sobre a época do tripartito de 2016, despois remataba dicindo vostedes axudicaron a dedo esen procedementos. Gustaríame que aclare que nese segundo vostedes non se refire ao tripartito, ou dígame se na época do tripartito houbo facturas en procedemento. Eu leo unha noticia de prensa textualmente, non invento eu, leo unha noticia de prensa que sale o 28 de novembro do ano 16. Eu non estaba aquí. Eu leo unha noticia de prensa textualmente, entón non se remita a min para nada. Eu leo isto que sale na Voz de Galicia nun diario público. Sácome esta noticia, baixo de Google, como usted ben sabe, e leo-ma, e traigo ao pleno. E leo ao señor Eiroa, e leo ao grupo de BNG. Fora de contexto, non a leo entera. Fátima, acabo de contestar. Non me invento ningún dato. Estoume lendo do goberno previo. Eran facturas do goberno previo. Eran facturas do goberno previo. Escoítame, eu dixen que eran facturas da vosa época. Dixen eu? Non. Non, eu non critico en ningún momento as facturas. Estou dicindo que a maneira... remata referíndose ao goberno do 2019 ao 2023 dicindo que se volveu a facer ese mal procedemento. Sí, señor. Gustaríame aclarar que na época do tripartito non foi cando ocorreu isto, porque fixo esta intervención así con un totum revolutum onde non sei se pretendía... Esa interpretación é súa. Sí, é o que parecía. Vale, pois non, eu en ningún momento dixen eso. De acordo. En ningún momento dixen eso. E despois, co tema da auditoría, volvo a dicir que me parece irresponsable non ter auditadas todas as facturas que están registradas, porque, aínda que non se incurra en un maior custo, ao final o tempo tamén é un custo adicional, e se xa tiveramos auditadas esas facturas, pois xa sabíamos se estaban ou se non estaban en prezos, sabíamos se había que buscar cartos para de onde sufragalas ou se non estaban ou se non son pagables. Penso que se podía ter operado máis eficientemente. Ben, Roberto. Juan. Xosé Lois, volve a ter uso da palabra. Nos non entendemos a intervención que fixo o alcalde así tan crítica contra nós cando lle estamos apoiando o recoñecemento. E máis, estamos dicindo que acerta con isto. Nos levámoslo pedindo un ano. Pero sí que me gustaría puntualizar un par de cousas. Primeiro, que poñernos ahora a valorar o do 2016, pois eso valoran os veciños en cada proceso electoral. Pois no ano 2019 valoraron o que se fixo, igual que van a valorar cando acabe esta legislatura. Non simplemente decir que, contrariamente ao que sostén Roberto Andrade de adiante, cando no ano 2015 o tripartito colleu a alcaldía, pois había 10 anos seguidos de remanentes negativos. O Concello chegou a aprobar 1.800.000 euros de superávit nun orzamento, inflando o importe de licencias. Por qué? Porque senón non podía aprobar o orzamento. Porque para aprobar o orzamento, como tiña 1.800.000 euros de remanente negativo do ano anterior, puxo que iba a recaudar 1.800.000 euros por licencias, cando o que se recauda cada ano eran 40.000 euros, para poder pechar o orzamento. É dicir, houve un descalabro total nas contas de final de ano. Afortunadamente, nos últimos 5 anos, vimos, vendo como o superávit foi aumentando. E gracias a eso, se puderon facer moitísimas obras. Como se iba a facer un campo de fútbol de $500.000 que ten o Pinguel se o Concello non estuvera saneado económicamente? O que pasa é que imos ahora ao Pinguel, disfrutámoslo, pero eso fíxose gracias a que houve unha situación saneada e a que houve grupos no Concello, na época que estaba José Manuel e Marco de APIN que levaba deportes, fíxose o proxecto, e douse para diante, e despois na época na legislatura do 19 e 23 licitouse e fixose a obra. Por poñer só un exemplo, fixéronse obras en todas as aldeas. Eso foi gracias a que se saneou o Concello. Entón eu creo que agora toca mirar para diante
e o que hai feito cuidalo e seguir un pouco pola línea da inversión. O que está dicindo José Manuel, para mí, ten moita razón. Non é só xestionar o Concello, é tirar para adiante. E a forma de xestión, pois, é diferente. O goberno que hai agora, pois, optou, por exemplo, na limpieza viaria, por contratar unha empresa por 3 meses, contrato que está xa vencido, era evidente que en 3 meses non iba a dar licitado o servicio, e agora temos un servicio precario. Pois nós fixemos a limpieza viaria con medios propios do Concello, que máis se limpiaba o fin de semana e todo, pois había un estado aceptable. O goberno actual elixiu esta maneira de facer a limpieza viaria de luns a venres e cunha empresa externa, cun contrato vencido, pois agora ten que proceder á licitación do mesmo. Pero nós queremos, cando o alcalde acerta, e cando hai un acerto de pagarlle a xente, pois votar a favor e non entrar en polémicas. Ten que ir terminando, señor Luis. Ben, José Manuel, eu nunca presumín de ser un bo gestor como este acaba de decir ahora aquí. Nunca presumín deso. De certo, as miñas aparicións en prensa son escasas, tirando a nulas. Non pretendo aparecer na prensa dicindo que son un gran gestor. Vale? Nós, todas as obras que desde que chegamos aquí estamos facendo un control sobre elas de forma diaria por parte do concelleiro e de forma semanal por parte do alcalde. Que non haxa que usted diga que non hai que facer unha auditoría para facer o pago de facturas por un importe de 513.000 euros, en cambio, si que respalde o facer quitas a autónomos locales, eu de verdad, perdóname que discrepe, pero non o entendo. Se usted apoia as quitas a autónomos locales, como ustedes fixeron, en canto nós fixemos unha auditoría, veo mellor facer as quitas que pagar os autónomos con auditoría, entonces, perdóneme, pero non entendo nada. Aquí, neste listado que vai hoxe, non se lle fixe unha quita a ningún autónomo de Ponteceso. Todos van a cobrar as facturas que a auditoría di que están correctas. E as que se tumban son donde a auditoría di que non están correctas. Esas son as facturas que se tumban. Para iso, a señora interventora me exixiu unha auditoría. Porque nós non facemos as cousas por capricho. Facéndomolas como nos mandan facer os técnicos. Non me poño pagar a este sí, a este non, a este fagolle unha quita. Non. Facemos unha auditoría. Esa auditoría di, estas facturas que están aquí, para adiante. Estas, devólvense. Iso foi o que fixo este goberno. Así foi como fixemos as cousas. Non sei se ben ou mal, pero o que teño claro que me gusta máis o procedimento que nós articulamos co que ustedes articularon no ano 16. Iso teño clarísimo. Nós non amenazamos aos autónomos locales, como ustedes foron amenazando os autónomos locales, como foron amenazando, vale, que tiñan que facer quitas se querían cobrar. Iso fixeron vostedes. Con moitos autónomos, podo levar, ahora mesmo, salimos daqui e levo algúns autónomos donde me corroboraron a min, a Masa Constantino, donde usted pasou por xunto eses autónomos, a Masa o señor alcalde naquele momento, pasaron por xunto eses autónomos, dicíndolle que tiñan que facer quitas. Nós non fixemos eso. Nós encargamos unha auditoría. Esa é a gran diferencia. Ben. Ten un minuto. Menos, acabo pronto. Quero que me leve vostede a xunta esa persoa a que eu amenacei, ou as persoas... Non utilicei a palabra amenazar. Esa está utilizando... Acaba de dicirlo, acaba de dicirlo. Usted foi a xuntos autónomos a propoñerlle quitas. Carallo, po cambio. Hai o cambio, non ten ningún... Tome como usted queira. Tome como usted. Usted foi a propoñerlle quitas aos autónomos do Concello. Mire, primeiro só fun a unha persoa a propoñer, pero a propoñer. Non fun a amenazar a ninguén. Pásase un pelo, simplemente. Usted colla a palabra como queira. Eso que lle digo. É que non é utilizo a palabra que queira. Dame igual. Estame dicindo que o amenacei. Usted foi a xunta autónomos deste Concello, sí ou non? Sí. Vale. Eso é o que quería oír. E usted acaba de dicir que o amenazaba? Posiblemente. Posiblemente. Hai posiblemente, só? Posiblemente. Xa non se acorda dai 2 minutos? Posiblemente. Procedemos a súa votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións.
Siguiente punto de orden do día, señor secretaria. Esta aprobación do ditame da proposta de adhesión á Central de Contratación da Federación Española de Municipios e Provincias, FEM. Este ditame establece na súa parte dispositiva, primeiro, aprobar a adhesión do Concello de Ponteceso á Central de Contratación da FEM con fin de poder contratar as obras, servicios e suministracións que oferte, de conformidade coas sus condicións e cos prezos que se fixen nos correspondentes contratos ou nos acordos marcos que suscriban a Central de Contratación e as empresas adjudicatarias dos contratos. Segundo, axustarse ao establecido no Regulamento de Funcionamento da Central de Contratación da FEM no relativo ás cláusulas referentes ao ámbito de aplicación, de funcionamento e dos dereitos e obrigas das entidades locais. Terceiro, remitirlle este acordo á FEM para os efectos oportunos. Ben, a Xunta de Goberno acordou adherirse á FEM, a Federación Española de Municipios e Provincias. A idea, a finalidade é contratar bens e servicios que polas súas características especiais sexan susceptibles de ser utilizados con carácter xeral. O alcalde dictou a providencia de inicio do expediente de adhesión do Concello á Central de Contratación o 27 de 5 de 2024. Intentamos aprobar o no pleno a adhesión a dito portal á Central de Contratación para axustarse ao establecido no Regulamento de Funcionamento da Central da Federación Española de Municipios. Ben, o que pretendemos aquí é que o Concello se adira a esta central de contratación co fin de que servicios básicos como son electricidade, por exemplo, podamos adherirnos momentaneamente mentres que non licitamos o servicio e a poder ter o mellor precio posible que existe no mercado neste momento. A FEM ten acordos en todos os sensos, tanto con centrales de compra a niveles de electricidade, seguros, papelería, entón, é un coste totalmente gratuito para o Concello e adheriremos a él nos casos que nos interesa adherirnos. Ben, Xosé Manuel, ten uso da palabra. Fátima. O BNG vai votar a favor desta adhesión. Entendemos que para un concello modesto como Ponteceso supón unha boa descarga no traballo da tramitación de expedientes, de contratación. Ao mesmo tempo, entendemos que todos os contratos que se poidan pasar por esta central de compras en as que se podan obter ventaxes económicas, sería interesante optar por esta opción e eludir a arbitrariedade dos contratos menores cando sexa posible. Roberto Andrade, ten uso da palabra. Sí. Descoñecía a existencia desta central de contratación, pero estes días estuven facendo indagación sobre a mesma e puden observar que concellos como Vigo, concellos como Carballo, pois están adheridos a esta central de contratación, incluso puden observar que cos contratos de electricidade os teñen suscritos eles. Pareceme unha idea acertada por parte do Goberno e votarei a favor. Moitas gracias. Partido Galego. Partido Socialista, Xosé Lois García Carballido. Imos apoiar esta iniciativa. Ben, solo decir, agradecer as palabras Roberto, pero neste caso o mérito que non ten a intervención deste Concello, que é quen propón a alcaldía, e a alcaldía sí que o estima oportuno, pero se alguén ten que levar ese mérito é a intervención. Vale, nos descoñecíamos isto tamén, a interventora e quen é secretaría fun que nos propoñen isto, vémolo tamén viable. Ben, procedemos á votación deste punto. Votos a favor, votos en contra. Votaron todos a favor? Sí. Vale. Seguinte punto de orden do día. Esta aprobación do ditame da proposta de aprobación provisional da ordenanza reguladora de instalación de terrazas en espazos de uso público. Este ditame, na súa parte dispositiva, establece aprobar inicialmente a ordenanza municipal reguladora de instalación de terrazas en espazos de uso público que figura no anexo 1 conforme o proxecto elaborado polo técnico de urbanismo o 3 de xuño de 2024. Segundo, someter o expediente a información pública, audiencia dos interesados durante un prazo de 30 días hábiles para que podan examinar e presentar reclamacións e alegacións que estimen oportunas.
A práctica do trámite de información pública e audiencia realizarase mediante publicación de anuncios no tabuleiro da sede electrónica do Concello e no boletín oficial da provincia rematado o prazo e no suposto de non presentarse alegacións o acordo liberarase a definitivo. A súa entrada en vigor producirase tras a publicación íntegra do texto da ordenanza no BOP e transcorrido o prazo de 15 días hábiles previsto no artigo 65.2 da Lei Reguladora de Bases de Réxime Local. Ben, o que pretende este goberno é regular a instalación de terrazas de hostelería no espazo de uso público do Concello de Ponteceso. Tratamos de buscar un marco normativo máis amplio, con maiores posibilidades e desenvolvemento da actividade de hostelería. Buscamos a compatibilidade entre o uso público e a utilización privada, marcando o criterio normativo, prevalecendo a utilización pública e o interés xeral en caso de conflito. A regulación é consciente e especialmente cautelosa ante as posibles perturbacións do descanso veciñal. De aí a necesidade de establecer medidas correctoras que permitan unha resposta máis áxil ante a constatación de molestias procedentes do ruído das terrazas e tamén consciente da necesidade de garantir un máximo respeto ao tránsito peonil en condicións de accesibilidade. A norma formula un tratamento de terrazas con un punto de vista integral que recolle non só o aspecto estético e a racionalización do espacio ocupado, senón tamén, e de maneira específica, os aspectos relacionados coa accesibilidade. Consta de 5 títulos. O primeiro título contén as disposicións xerais relativas ao obxecto de ámbito de aplicación, os tipos de instalacións autorizadas, horarios de funcionamento das instalacións. O título segundo, as condicións técnicas para a instalación, localización das terrazas, superficie de ocupación en tramos de beirarrúa. Terceiro título, criterios xerais de mobiliario, elementos das terrazas. Cuarto título, regula a autorización administrativa para a instalación das terrazas, requisitos subjetivos para hotelas. E título quinto, a inspección e sancionador das mesmas. Ben. Xosé Manuel, ten uso da palabra. Fátima, ten uso da palabra. Sí, se ben estou de acordo na elaboración deste regulamento e na entrada en vigor dun procedimento polo cual se racionalice o espazo do uso ocupado por terrazas e que se teña en conta os temas que afectan a accesibilidade. Por contra, vexo algúns puntos que non me parecen axeitados, mesmo penso que se xenera inseguridade xurídica. Hai varias... alúdese varias veces ás taxas, a liquidación das taxas e a que é preciso entre a documentación para legalizar a terraza que se teña o documento da autoliquidación das taxas, cando en realidade acordamos en comisións que o uso do suelo público para as terrazas non vai estar ligado a ninguna taxa. Co cal, o feito de manter neste regulamento tantas alusións ás taxas, pensamos que pode xerar un incumplimiento dese sentir mayoritario que reflectimos naquela comisión de contas, que pode deixar aberto ao feito de que a futuro alguén, outro goberno, considere que esta ordenanza estaba a medias e poña unas taxas que non era o espírito que queríamos como pleno cando falamos disto por primeira vez. Logo, voto de menos que houbera diálogo coas persoas afectadas. Sí que houbo esa exposición pública, pero segundo o que me comentaron, había dificultades para acceder ao expediente, houbo xente que tentou descargalo e non o conseguiu, tivo que poñerse en contacto con vostede para saber como estaba este tema. Entón, non sei, esta falta de diálogo coa hostelería, pareceme que podía ser importante ter consensuado este texto coa hostelería antes de traelo a pleno. E logo, estou bastante en desacordo coas exixencias estéticas que se reflicten. Parecenme criterios extremadamente subxectivos, por exemplo, decir que aceptase o emprego
para o mobiliario de materiais tales como madeira tratada, aceiro, aluminio, ferro, plástico de deseño atractivo e boa calidade, e queda prohibido o mobiliario de plástico con escasa presenza estética ou configuración extremadamente básica. Pareceme unha cuestión moi subxectiva. Quen vai valorar se a estética ou se o deseño é atractivo? Non sei se isto igual non é axeitado para aquí, non estamos regulando a Praza Maior de Salamanca. Non sei se ten sentido chegar ata aquí ou dicir que os toldos e os parasoles serán dunha única cor, preferentemente a beige, a ocre, a granate, a branca ou a negra. E se alguén xa ten parasoles verdes, ten que invertir e facer un desenvolvemento económico un investimento económico para modificar o material que ten ata agora. Creo novamente que se xenera unha seguridade xurídica a este respecto para a hostelería e Boumester. Ben, don Roberto Andrade, ten uso a palabra. Non nos imos opoñer a esta ordenanza, xa que é necesaria a mesma, pero como non estamos conforme coa totalidade da redacción da mesma, procederemos a absternos. Partido Galego. Partido Socialista. O PSOE tamén quere absterse e quere insistir no que dixo Fátima de ter reunións coa hostelería. É algo que nos está facendo. Houve unha boa iniciativa en Corme no tema de apoiar a Festa do Percebe. Foi unha reunión na que acudiu a hostelería. Pero quitando eso, pois, por parte do Concello non nos consta que se convocara os hosteleiros e hosteleiras para non só para este tema, sino para outros temas que podan ser do interese. Entonces, ímonos a abster. Ben. Modificaremos as alegacións que usted acaba de presentar. Vale, acabo de comentar a señora secretaria, atenderémolas, vale. Esas partes da ordenanza onde a palabra taxa se aparece por algúns lados, atenderemos eso porque me parece que, aparte, foi o que falamos na comisión, vale. Sí que non estou de acordo co tema do diálogo, vale. Eu, personalmente, levei ese diálogo. Eu, ningún dos meus compañeros. Eu, con varios dos hosteleiros, vale. Entonces, non pode cuestionar que eu dialoguei con varios hosteleiros porque si dialoguei con varios hosteleiros, fuixo eu personalmente. Teremos collo e guante, mantendremos máis reunións coa hostelería. Son consciente de que posiblemente é un sector no que deberíamos de sentarnos máis e escoitalos porque certas cousas indo da man saldrían sempre moito mellor. Ben, Fátima. Sí, volvolle dicir que a transparencia non está en atender cando hai unha demanda e cando alguén se achega a vostede a preguntarlle. A transparencia está en iniciar ese diálogo. Ese diálogo non se iniciou pola súa parte. Polo que eu teño entendido, discútamelo vostede, pero vostede non convocou a toda a hostelería para informarlle disto. Iso é verdade. Houve hosteleiros que foron quen se achegaron a vostede a preguntarlle. Deronse esa circunstancia, pero tuvo hosteleiros que eu chamei personalmente. Así que non A pode... uns sí e a outros non. Sí, ten razón. Esta forma de facer non me parece axeitada ni me parece transparente. Transparencia é dicirlle o que pasou, é a verdade. Non me reunín con todos os hosteleiros, verdade. Non me reunín con todos os hosteleiros. Reuníme con algúns hosteleiros, sí, a peticións deles. Reuníme con algúns hosteleiros a petición miña, tamén. Estou sendo totalmente transparente. Teño que mellorar nese tipo de reunión? Sí, son consciente e fareino tan pronto o tempo me vai aliviando un pouco para ter espacio para ese tipo de reunións, vale? É algo que teño que mellorar. Ben, procedemos á votación deste punto de orden do día. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Seguinte punto de orden do día. Pasamos á parte de control e de fiscalización.
Na parte de mocións non resolutivas están as mocións que presentou o PSDG-PSOE. A primeira é a moción para o urxente pagamento aos proveedores e a renovación do convenio de Lestimoño coa Deputación de Coruña. Ben, Xosé Lois, ten uso da palabra. na primeira das mocións pedimos o pagamento aos proveedores unha vez que se aprobou o remanente, unha vez que o decreto de aprobación do superávit do remanente chegou ao libro de resolucións da alcaldía. Pedíamos exactamente que se trouxeran a pleno as facturas que están pendientes e tamén que se renove o convenio do Concello de Ponteceso, que creo, se non lembro mal, que me corrixa a secretaria, creo que foi aprobado por unanimidade o convenio coa Diputación para a redacción das sendas de Lestimoño. Ahora vemos que o Couto vai ter sendas, inda que con 4 anos de retraso con respecto ao anunciado, vanse rematar. Caranllóns tamén temos sendas para camiñar desde a Trave. A Fiatella fixémolas na pasada legislatura. E a parroquia que está peor comunicada hoxe é a Graña. Ademais, estando moi cerca da depuradora de Ponteceso, a Bouza non ten saneamento. Desde a aduana mismo, desde que empeza a baixar a cartera de Malpica hacia o campo de fútbol, xa están sin saneamento as casas, e toda a Graña, non hai ninguna casa na Graña que este conectada ao saneamento. Este convenio é moi favorable para o Concello, porque con unha única aportación de cartos a Diputación encárgase de facer toda a obra, o sea que non só licitan todo, sino que tamén executan a obra, co cal o Concello único que ten que facer é aprobar este compromiso de aportación de cartos. Según o que se licite, o desconto tamén vai vir a favor do Concello. É dicir, se a obra se licita cun desconto do 10%, pois tamén nos imos aforrar o 10% equivalente nesa aportación. Co cal, traemos a pleno esa proposta. O pagamento a proveedores con cargo remanente positivo de tesorería e a renovación do convenio de Lestimoño. Moi ben. José Manuel, ten uso da palabra. Queres comentar algo esta moción? Pero é a mesma, non? Sí. En canto ao tema do pago de facturas co remanente, xa se fixo unha parte importante no pleno de hoxe, e en canto ao tema de Lestimoño, pois solicitar que se faga dunha santa vez, porque isto, a ver, eu, pois, volvo a repetir moitas veces, hai algún que me mira xa rapidamente, que xa me avisou algunha vez que non son o máis vello, pero levan exactamente dende o ano 2000, esa senda famosa de Lestimoño, levase prometendo por distintos gobernos e nunca se levou a cabo. E incluso no ano 2015, a primeira obra que fun eu e máis o señor alcalde en aquel momento a pedila a Diputación, aceptaron no mesmo momento en facer esa obra, e aí quedou por problemas burocráticos, sobre todo polo tema do plan xeral. O que quería recordar, xa que estamos falando desta senda de Lestimoño, é que esta semana é San Adrián, e para min é moi importante, moi urxente, o tema dos desbroces en esa carretera que está, é dicir, estes días van pasar por esa carretera pois centos de persoas andando e non teñen en ningún lado para onde escapar se os coches pois veñen un pouco lanzados. E entón, recordarlle ao alcalde para que chamase a Diputación e recordarlle ao señor Lois que espabilen, que en 2 días poden facelo e é, repito, pasa moitísima xente por ali. E o tema de facer, digamos, o que é o alcantarillado en Lestimoño, pois, inda que non se faga, digamos, as unións para todos os lugares, pois sí que quede xa marcado, ou que incluso podíanse facer no blindeiro plan único, pois buscar a forma para facer xa, rematar toda esa obra importante en Lestimoño e máis en todos os sitios onde están sin alcantarillado, por suposto.
Moitas gracias. Usted. Fátima, ten a súa palabra. Nada, sen entrar na exposición de motivos, que podo non estar totalmente de acordo con como se comentan as cousas, vou votar a favor da moción. Roberto Andrade. Co convenio firmado polo señor Carballido, deixaba unha gran parte dos veciños de Lestimoño sen poder acceder ao abastecemento, xustificando en que o Concello pode conectar todas as casas con pequenos proxectos autónomos da localidade. A realidade é que iba a segregar os veciños de Lestimoño en veciños de primeira e veciños de terceira. En resumo, o que nunca debería facer ningún político con sentido común. Emprego o alcalde na súa moción a desculpa de que posteriormente os veciños poderíanse conectar con pequenos proxectos a fin de disimular a falta de planificación e a altura de miras en un proxecto tan importante como este. Lestimoño precisa dun proxecto completo de abastecemento que non discrimine a ningún veciño e cunha planificación integral que garantice a súa correcta execución sexa nunha ou varias fases. Os veciños de Lestimoño non queremos remendos cada pouco tempo, nin ter que ir cada un de forma individual pedindo o favor do alcalde de turno para que lle poña o abastecemento. Non queremos política clientelista. Non queremos ver excavadoras abrindo zanxas cada pouco tempo e deixando en mal estado a estrada. O que queremos é unha obra ben feita e que sirva para toda a nosa vida. O seu proxecto de abastecemento para Lestimoño é un exemplo da nefasta política que exerciu durante o seu derradeiro mandato. O señor Carballido utilizou as sendas de Lestimoño na súa campaña electoral para engañar os veciños, cando firmou xusto antes das eleccións o convenio coa Diputación, polo que o Concello sufragaba a totalidade do abastecemento por unha cantidade de uns 322.000 euros. Dicimos engañando porque esta obra estaba condicionada á existencia de crédito adecuado e suficiente no exercicio orzamentario correspondente, que, por certo, non existía, salvo que me equivoque, polo que o único que fixo foi vender fume para conseguir votos nas eleccións municipais. Agora fala de destinar parte dos remanentes, esos 322.000, para o saneamento de Lestimoño. Outro engano máis. Os veciños deben saber que seguramente esa cuantía a día de hoxe non chegue, debido ao encarecemento dos materiais durante estes 2 últimos anos, polo que falar desa cantidade non deixa de ser fume e outra mostra máis do seu populismo. Adiante leva traballando estes últimos meses para que a obra do saneamento de Lestimoño sexa completa e chegue a todos os veciños. As obras hai que facelas ben, non chapuzas. Por iso lle podo adiantar que a súa emoción é pobre e insuficiente. Adiante non quere un abastecemento parcial para Lestimoño. Adiante quere un abastecemento total para todos os veciños. Por iso, o día 4 de abril, eu e o meu compañeiro Carlos trasladámoslle ao señor alcalde que para nós o saneamento completo de Lestimoño é unha obra imprescindible, solicitando que se ampliara o proxecto a todas as casas e que o goberno destine o remanente líquido necesario ou busque fórmulas de financiamento para a execución da obra. Ante esta solicitude, o alcalde manifestounos que buscará a forma de que o proxecto se leve a cabo na súa totalidade. Por lo tanto, señor García Carballido, a súa moción chega mal e tarde. Demostra a súa falta de ambición. Por iso non podemos votar a favor da súa moción, porque somos máis ambiciosos que vostede e queremos o abastecemento total para Lestimoño. Por iso imos a externos á espera de que o señor alcalde cumpra co seu compromiso con Adiante e suscriba un convenio coa Diputación da Coruña que inclúa o abastecemento total de Lestimoño. Moitas gracias. O Partido Galego ten a palabra. Compartimos plenamente as palabras de Adiante por Ponteceso. As palabras que ele traslada xa nos trasladou con anterioridade, o que eles pensaban, o que consideraban que era normal, o cal estamos 100% de acordo con ele. Consideramos a petición dele como parte do goberno que formamos e nós tamén nos vamos a abster. Ben, Xosé Lois, todo o que nós desde o momento que entramos aquí mantivemos unha política, eu así intentei pedirlle aos nosos compañeiros que fóramos discretos cas cousas que anunciábamos, que non podemos anunciar cousas que a xente se crea unhas falsas expectativas e depois que acaba unha legislatura e que non a consigamos. O 4 de abril, a petición do Partido Adiante por Ponteceso, varios membros do seu partido veñen á alcaldía e pídenme o que ben acaba de escribir Roberto Andrade con bastante detalle. Esa reunión creo que non trascendiu, fíxose en silencio, como creo que hai que facer as cousas, teño o meu compromiso de que vou pelear. Así mesmo, como eu entendo a política como algo de unión, pídelles tamén a vostede o favor de que nos consiga
unha reunión co presidente da Diputación, xa que ustedes sabemos que ten boa relación con el, que nos consiga unha reunión, agradecerei-o públicamente se así o fai, pero ao mesmo tempo tamén de alguma maneira, quero reprochar as declaracións que fai vostede cando o presidente da Diputación asiste a Ponteceso. Eu non podo estar por motivos totalmente justificados e usted dá a entender que eu non quero recibir o presidente da Diputación ou que non estou nun momento tan importante como ese. Eu estou sempre a disposición do presidente da Diputación. Sempre estarei a disposición do presidente da Diputación, que será sempre ben recibido en Ponteceso. Sempre. Eu non vou mirar colores políticos nestas cousas. Estamoslle moi agradecido a Valentín González Formoso, moi agradecido todo o que apoiou Ponteceso nestes anos. E así lle direi personalmente, e invitei a vir a esa reunión a Roberto Andrade e a Juan Ramón Torrado, porque creo que temos que facer as cousas unidos, pero non podemos usar isto como unha propaganda política. Usted fala da senda de Tella. Hoxe, Constantina Maseu, tuvemos vendo a senda de Tella. A senda de Tella está caendo. A senda de Tella está caendo en varios puntos. Por qué? Porque se fixou a obra dunha maneira totalmente rápida, sin valorala ben, sin ter en cuenta moitos puntos que hai que coller ben aqueles muros e poñelos de outra maneira, está caendo nunha parte importante. Non sei se a fui a ver. Nós estivemos hoxe ali, pasamos por ali e estivemos falando deso. Temos que ser un pouco máis serios. Temos que ser un pouco máis serios. Nós absterémonos tamén neste punto. Ben, votos... Vale, ten uso da palabra por última vez. O proxecto, como dixo José Manuel, o proxecto costou moito sacalo adiante, porque cando fomos pedirlle a Diputación as sendas del Estimonio, dixéronnos que non estaban as alineacións non estaban no plan xeral, a pesar de que era o plan xeral de recente, o que se fixo, o último que se fixo en Ponteceso, non recollía as alineacións do plan xeral, entonces, como núcleo rural. Entón, tuvemos que encargar unha modificación puntuada, que se aprobou no pleno por unanimidade tamén, quero recordar, e foi para adiante. Despois a Diputación, unha vez que estaba aprobado definitivamente, procediu á expropiación dos terreos, o seu proxecto de expropiación, e o Concello procediu á redacción do proxecto porque os saneamentos e o abastecemento son servicios municipais, entonces a Diputación non o pode facer. Pero hai unha diferencia moi importante. Se nós facemos un saneamento, un abastecemento, facemos a excavación, metemos os tubos, pero despois temos que rematar todo por riba. Temos que tapar todo e repoñer o firme, sean aceras ou sean asfalto. Gracias a que o fai a Diputación nesta obra, o Concello aforra moitos cartos. O Concello non podía meter quilómetro e medio de saneamento e abastecemento por ambos lados con 300.000 euros, e que non lle chegaba nin o triple. Pero que pasa? Que é a Diputación a que se encarga de esa reposición de todo o asfalto e de todo o tramo de aceras e o retranqueo dos postes, que é moi importante e costa moitos cartos retranquear todos esos postes de alumeado e de electricidade que hai. En todos os cruces onde hai unha calle queda un pozo de rexistro, co cal, cando se faga a obra de conexión de todas as casas, non vai a quedar ningún tipo de afectación na senda. É dicir, a senda non se vai a levantar, todo o contrario, porque quedanlle xa os pozos feitos, están no proxecto. Non sei se se dedicaron a mirar ben o proxecto, pero están aí. E se agora se poñen a redactar outro novo proxecto, e que nos costou 3 ou 4 anos conseguir todos os permisos de carreteras, de patrimonio, de medio ambiente da Xunta, máis de 3 anos. Se agora nos poñemos a redactar outro novo proxecto, que nos podemos tirar outros 3 anos para conseguir todos os permisos, cando isto é algo que ten xa todos os permisos e só necesita aprobar estos 300.000 euros do Concello para que se licite a obra, e poden ter, en menos dun ano, poden estar as sendas feitas. Eu creo que isto é unha cousa de responsabilidade. Fixemos as sendas
A Xunta fixo as sendas de Xornes sin os tubos. As sendas de Anllóns sin os tubos, tampouco, sin canalizacións. Pois por unha vez que se van a facer ben as cousas e se van a facer as sendas con canalización, pois eu creo que hai que votar a favor. E con respecto ao que dio o alcalde das sendas de Tella, eu creo que están bastante ben feitas. Con 100.000 euros, 100.000 máis 100.000 que se fixeron as sendas e se arreglou o petón de Tella hasta o polígono, eu creo que con 200.000 euros máis non se pode facer, con 200.000 euros se fixo en 2 tramos cunha subvención de industria. Mire vostede como Cabana nunca pedira esa subvención, pero a raíz de Ponteceso de pedir a subvención xa pediu unha senda hasta o Picón, porque era algo que non facía ningún concello, facer unhas sendas cunha subvención de industria. Xosé Lois, cando usted estaba nesta silla que eu agora ocupo e usted mandaba calar, calaba. Entonces, eu vou non respetar. Teme que respetar usted a min. Pasou o seu tempo, pediu 1 minuto, deille 3 minutos. Entonces, por favor, ser respetuoso co resto dos compañeiros. Fátima, ten uso da palabra. Nada, eu despois de escoitar todas as alegacións a esta moción, entendo que efectivamente os custos subiron, entendo o que se comenta. Aínda así vou seguir votando a favor desta moción e pareceme importante que se loite e se tente esta renovación do convenio. Entendo que mesmo o propio proxecto da Deputación vai ter que ser modificado porque os custos non van dar, os custos que estaban atribuídos a este proxecto non van dar para facer toda a tirada, pero é importante que se renove este convenio e que se siga avanzando e que non se deixe este tema en baleiro. Ben, para terminar con este asunto, respondo, Roberto, pódeme dicir se estou mentindo ou estou dicindo a verdade aos asistentes ao pleno. Mantivemos unha reunión, partido adiante por Ponteceso mostra a súa preocupación tanto pola senda como abastecimento e saneamento pluviales da zona de Cerezo, e nós, o único que lle comentamos ao Roberto de onde víamos o problema era de onde íbamos sacar, a parte que nós tiñamos que aportar ese dinheiro. Pero o noso compromiso, e digo públicamente, é total con esa obra. É total. Pero, Lois, ti consíguenos a entrevista con Valentín. Ti séntanos na mesa con Valentín. E seiremos nosos tres, podes vir tamén, invitamos a vir, sin problema ningún, e transmitiremos a Valentín o que Roberto dixo, que é a realidade do problema. A subida de costes, é que toda a parroquia ten que quedar conectada. Eso é o que nós quedamos, que toda a parroquia tiña que quedar conectada. Entón, ti consiga a entrevista, é super fácil. Telo na tua man, consíguenos a entrevista, ao día seguinte, nós estaremos ali. Sin problema ningún. Ben, votos a favor. Pedir a vez, se podo. Sí, claro. Bueno, primeiro, como parece que tamén teñamos nosa culpa do paseo de Tella, recordarlles a xente que onde está caendo, onde están aquelas barandillas, é da época do señor Fondo tamén. É da época na que os habitantes de Tella, bastantes deles, se plantaron diante desta xente, dos gerifaltes, digamos, e decidiron que había que facerlle un camiño para poder ir á ponte ou non. Só fixeron un anaco, e ese anaco está caendo, pero non é, polo menos non é da miña época, vamos. E canto ao tema del Estemoño, que é do que... A ver, eu estou de acordo en que hai que facerlle o alcantarillado e a auga a toda a parroquia, pero si ao final, bueno, toda a parroquia non, todo o lugar, pero si ao final, con estas historias de si no, si, pois non se firma este convenio, estamos xa, para empezar, estamos perdendo, pois, 800 ou 900.000 euros, que non o entendo, porque a Diputación podrá decir, non, a Diputación fai as sendas da carretera xeral, pero despois non ten, digamos, competencia sobre a auga e máis do alcantarillado. E entonces vamos a perder, creo que son 800, 900.000 euros, porque se nos metió na cabeza de que ten que levar, pois non, collamos o plan único,
collamos cartos do plan único para o vindeiro ano e utilicemos, pois, eses cartos do plan único en facer a auga e o alcantarillado e acabemos máis ou menos todo na mesma época. Ora, decir que non a todo, pois non creo que sea o momento adecuado. Nada máis. Sí, ten uso da palabra. Eu na miña exposición pois dixi claro que o que quería era un proxecto conxunto, pero que se pode levar en unha ou en varias fases. Ben, en ningún momento decimos que non é un proxecto, vale, todo o contrario, temos gana de que o proxecto teña vida propia, o que sí, en todo momento, queremos que a actuación que se faga correcta, que por donde pasemos, que fagamos abastecimiento e saneamento pluviales, que é o que nos pediu, é o que lle pediu a xente da parroquia, a Carlos e a Roberto Andrade. É iso que vamos a intentar, solo iso. E para iso é sencillo, pedimos unha reunión co presidente da Diputación. Pediulle ao noso concelleiro o día que o presidente da Diputación veu a Corme. Pois, hoxe, é unha persona aquí do seu partido, volvemos a recalcar, por favor, que nos den unha cita. Iremos e pediremos que isto sea unha realidade. Ben, votamos. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Ben, siguiente punto do orden do día, señora secretaria. Esta moción para garantir o transporte de liña regular que garanta o acceso do alumnado da comarca a formación profesional en Ponteceso, presentada polo Partido Socialista PSOE. Ben, a dirección do IES Ponteceso manifestou na prensa cando se produciu o anuncio da implantación dun novo ciclo formativo de carrocería, manifestou que un problema que tiña Ponteceso moi importante era que non había transporte escolar desde os puntos da comarca, sobre todo Carballo, que é o que ten máis poboación, cara ao IES Ponteceso. Entón, nos traemos unha moción con 2 puntos. O primeiro, instar a Xunta de Galicia a incrementar os servicios de liña regular a Ponteceso e dende Ponteceso co resto dos concellos da Bisbarra para que sean compatibles co horario da formación profesional. E tamén vimos notando que a tarxeta xente nova pola que os menores de 21 anos reciben na súa tarxeta os abonos das viaxes que fagan 2 veces ao mes, pois esa tarxeta xente nova non se pode sacar na banca de Ponteceso nin na banca de Corme, hai que ir a Carballo ou a Vimianzo para sacar. Entón queremos instar tamén a Xunta de Galicia a facer as xestións que fagan falta con a banca para que a xuventude de Ponteceso e de Corme poida sacar a tarxeta sin ter que desplazarse a Carballo para sacar esta tarxeta. Ben, Xosé Manuel, ten uso da palabra. Fátima, ten uso da palabra. Roberto Andrade, ten uso da palabra. Roberto? Non. Juan, ten uso da palabra. Ben, Xosé Lois, a pesar de que vostede di continuamente na prensa que este goberno non traballa, o día 6/5 o señor alcalde mantivo unha reunión con Judith, que é a secretaria xeral de Mobilidade. Nesa pequena reunión transmitímoslle as necesidades que tiñamos en canto a mobilidade no Concello. Emplazámonos para nas próximas semanas ter unha reunión e tomar estes asuntos que usted nos pon encima da mesa. Vémoslo totalmente necesarios. Eu da tarjeta da banca, eu mismo me poñería con isto. Ten razón, eu estou no vendo tamén nos meus propios fillos, entonces intentaremos falar, se somos capaces de que o fagan desde o goberno, e senón nós mesmos falaremos ca dirección tanto da banca de aquí como da banca de Corme, a ver se somos capaces de, con acción local, poder correxir isto. Ben, procedemos a súa votación. Votos a favor, votos en contra. Unanimidade. Vale. Perdón? Ah, sí, se fue.
Ben, o seguinte punto do día, mocións que presento o BNG. Moción pola aprobación dun plan galego de recuperación económica, industrialización, creación de emprego digno e servicios públicos. Esta é unha moción que non presenta o BNG no seu propio nome, senón que presenta a través, ou seja, que presentamos a petición da Confederación Intersindical Galega, da CIGA. O sindicato está facendo unha campaña para frear a precariedade polo traballo digno, pide aos concellos que cheguen a unha serie de acordos para conseguir esta loita, que entendemos importante para toda a cidadanía e por iso suscribimos a moción no noso nome. As propostas da CIGA na campaña Stop Precariedade e Traballo Digno que están a impulsar e que sinalan o seguinte: Hai 2 anos da aprobación da última reforma laboral, coa que nace unha nova reforma coa gravidade de non derrogar as anteriores, especialmente a de Raxoi do 2012, que tantos recortes e danos ven causando aos dereitos da clase traballadora. Desde a súa entrada en vigor, confírmase mes a mes o que estivemos denunciando que sucedería no momento da aprobación. Novas modalidades de contratación polas que se multiplica a precariedade, cambiando a forma pero non o fondo, mudando as estatísticas pero non a realidade. Imponse a generalización da contratación a tempo parcial e a fixa discontinua, que pasa a substituir os contratos temporais que se ven sensiblemente reducidos. Ao mesmo tempo, permítese o abuso e o uso fraudulento dos períodos de proba como modalidade de contratación, de xeito que os contratos se rescinden por non superar o período de proba, sen ningún tipo de indemnización, operando para todos os efectos como un despedimento libre. Por último, refórzase o papel das ETT e das axencias privadas de colocación para levar adiante toda esta reforma en prexuicio dos servizos públicos de emprego. Unha reforma laboral a que se suma o fomento dos ERTE permanentes, a continuidade das desigualdades de xénero e a extensión dos baixos salarios, mentres a patronal dispón de máis mecanismos legais para empeorar as nosas condicións laborais e salariais. Así, deste xeito, as empresas transfiren ao sector público os custos sociais de toda esta realidade de precariedade generalizada, ao tempo que se dificulta o acceso, a duración e as contías das prestacións por desemprego. O resultado é unha clase traballadora empobrecida, xa que se instaura por lei a inestabilidade e inseguridade laboral e se institucionaliza a pobreza laboral. Ter traballo xa non permite os ingresos necesarios para vivir dignamente e poder acceder a dereitos básicos como alimentación e vivenda. Son especialmente exemplo desta realidade a mocidade e as mulleres, convertidas en man de obra barata, parecendo non ter fin a fenda salarial. A acción dos gobernos e da política laboral debe superar o centralismo español, a sumisión aos principios neoliberais e que o economicismo dite a regulación e aplicación dos dereitos sociais. A importancia na protección dos dereitos da clase traballadora ten relación directa con poder facer fronte á xustiza social aos efectos do cambio no tecido productivo e no mundo do traballo, sobre todo en Galiza. Ante a descarbonización e o forte impacto da implantación das novas tecnoloxías na economía, en que se intensifica o proceso de valorización do capital mentres que se desvaloriza o traballo, acelerando a concentración da riqueza en menos persoas, en territorios máis lonxe de Galiza, ao tempo que vai a máis o risco de exclusión social e dun elevado e estrutural desemprego. Son urxentes medidas para rematar coa precariedade, o abuso da contratación a tempo parcial e coa temporalidade en todos os sectores de actividade, tanto do ámbito privado como nas diferentes administracións e empresas públicas. Por último, no Pleno do Congreso dos Deputados do pasado 10 de xaneiro, un dos 3 decretos sometidos a votación non saiu adiante e fixo que non se aprobase a prioridade aplicativa dos convenios colectivos autonómicos. Compre xa facer realidade un piar básico do marco galego de relacións laborais e poder exercer o dereito decidir e negociar en Galiza os nosos convenios colectivos, as nosas condicións de traballo de forma directa e democrática,
con solucións xustas á nosa realidade laboral, social, industrial, económica e demográfica. Por todos estes motivos, solicítase ao Pleno da Corporación Municipal de Ponteceso a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, reclamar ao Goberno galego a urxente aprobación dun Plan Galego de Recuperación Económica, Industrialización, Creación de Emprego Digno e Servizos Públicos na nosa terra. Demandar do Goberno español a derrogación da reforma laboral de 2012 e aprobar un cambio radical na reforma de 2021 para a creación de emprego digno e con dereitos e aprobación dunha nova legislación laboral e social que restitúa os dereitos perdidos e favoreza novos dereitos. Terceiro, instar ao Goberno galego e español a aprobación dos cambios legislativos necesarios para favorecer a repartición do traballo, reducir a xornada laboral semanal ás 35 horas para avanzar na aplicación da xornada de 4 días a 32 horas a semana, xa que os avances tecnolóxicos e os cambios na organización do traballo permiten facelo para xerar máis riqueza social. Cuarto, instar ao Goberno español a aprobación inmediata dun novo decreto para a recuperación da prevalencia aplicativa dos convenios colectivos e acordos marcos autonómicos de acordo á modificación dos apartados 3 e 4 do artigo 84 que contemplaba o apartado 2 do artigo 1º do decreto 7 de 2023 de 19 de decembro. Así mesmo, reclamar ao Goberno galego e español un acordo para completar as transferencias a Galiza das competencias pendentes para poder exercer todas as funcións en materia de legislación e xestión do traballo, o emprego, formación e recoñecemento de prestacións. Transferencia íntegra da formación para o emprego. Comentar que está aquí presente Martín Camaño, representante comarcal da Confederación Intersindical Galega, que eu penso que é máis aló das obrigas e das competencias municipais que teñen os plenos e os gobernos municipais, tamén está a responsabilidade social para a nosa cidadanía e por iso accedí a presentar esta moción en nome da CIG. Ben, José Manuel, ten a palabra. Roberto Andrade, ten a palabra. Partido Galego, Partido Socialista. Ben, nós imos apoiar esta moción, inda que a parte da CIGA, pois hai outras organizacións sindicais que tamén están defendendo os dereitos dos traballadores e tamén a industrialización de Galicia. Recordamos que a Xunta ten moitas competencias en industria que non está exercendo e hai unha verdadeira crise industrial en Galicia. Por iso creemos que é oportuno a moción do bloque para que se fale no pleno destes temas. Nós temos falado da necesidade de mirar polo polígono de Tella, de mirar pola ampliación do polígono. Vemos que hai empresas que teñen que acumular no exterior da empresa un montón de efectos porque non teñen espacio e non teñen para onde medrar. E preocúpanos que esas empresas, o día que lles ofrezan suelo máis barato e suelo disponible no outro lado, marchen de Ponteceso e perdamos esas empresas. O cal, creemos que é moi importante, xa o fixemos aquí no pleno, falar de industria, falar da necesidade de ampliar o polígono, igual que falamos da necesidade de mirar polo porto de Corme e que aumente a actividade económica ao redor do porto. Entón, imos apoiar a moción de Fátima, inda que vémola orientada máis ben a unha soa organización sindical e non o conxunto das organizacións sindicais. Ben, procedemos, sí? Nós vamos a abster. Si vai enfocada a unha única organización sindical porque é a propia organización sindical a que me propón que presente a moción, non por outra cuestión. Ben, votos a favor desta proposta, votos en contra,
Abstencións? Ben. Seguinte punto de orden do día, señora secretaria. Esta moción para a redacción dun regulamento de participación cidadá. Fátima, ten uso da palabra. Neste Concello, na legislatura 2015-2019, acordouse permitir a participación da cidadanía nos plenos. Mais o pertinente regulamento asociado para ordenar esta participación nunca chegou ver a luz. A participación cidadá é a base para unha democracia sólida e transparente que achegue a veciñanza ao día a día do Concello e a faga protagonista en primeira persoa. Tamén é, ao noso entender, a mellor ferramenta para evitar a desafección política que ameaza a nosa sociedade. Por outra banda, na actualidade existe a inquedanza social no Concello de Ponteceso pola existencia desta posibilidade e mesmo sería un mecanismo para que entidades sociais, como a CIGA, poideran presentar as súas propias mocións sen intermediación dos grupos políticos. Por todo o anterior, e como no pasado, houbo partidos políticos que non estiveron de acordo con permitir esta participación da veciñanza nos plenos, proponse someter a debate esta moción a fin de adoptar os seguintes acordos. Que se redacte polo persoal técnico do Concello un regulamento de participación cidadá que permita, cando pouco, a participación da veciñanza e das entidades sociais nos plenos, facendo preguntas previamente rexistradas ao Goberno municipal, rexistrando mocións para a súa aprobación polo pleno, unha quenda rápida e áxil de intervencións veciñal para aclarar cuestións tratadas previamente no propio pleno. Ben. José Manuel, ten uso da palabra. Roberto Andrade, ten uso da palabra. Partido Galego. Xosé Lois. Ben, nós imos apoiar a moción. Consideramos que xa houve experiencias neste pleno de escoitar a veciñanza e foron positivas. Non vemos por que non se pode avanzar nese eido. Consideramos moi acaída esta moción, imos apoiarla. Ben, cando o Goberno viu esta moción que presentou vostede, Fátima, vimos o que fan outros concellos cerca do noso, Carballo. Nos prometemos que vamos a estudiar isto cos técnicos do Concello, sempre limitando, como fai Carballo, precisamente, limitando o número de intervencións e a temática das mismas un poquinho que sean temas municipais. Temos que pensar que medios técnicos ten o Concello. O Concello ten unha secretaria. Non temos como outros concellos, como a Carballo, 30.000 habitantes, un departamento técnico, tanto en intervención, como en secretaría, como tema técnico en arquitectura, dotado de varios técnicos. Nós temos unha secretaria para todo o Concello, entonces o que faremos é traelo á mesa de transparencia, ou traemos outros temas. Cando Roberto Andrade falou de crear esa mesa está para estas cousas. Decidámolo, acordémolo nunha mesa e traigámolo aquí. Nós non temos inconveniente ningún. Pero recordelle a Xosé Lois que cando vostedes gobernaron, todo, menos deixar falar a xente, vostede aquí facía, desfacía o que lle daba gana. Non só o público, xa non o público, xa non digo público. A xente que está sentada neste U quitaba e desquitaba a palabra sin ningún tipo de orden. Nin orden no tempo, que usaba como este quería. Eu non me salto un solo tempo. Eu, en cambio, vos sí que vos deixo usar os tempos en algunhas veces fora das normas que temos no reglamento e nunca, faltei o respeto a nadie. Vos aquí, mentres que gobernáchedes, sí que fixechedes faltas de respeto. Están gravadas aí, nas redes sociales, insultándosvos, levantándose xente do pleno, facendo auténticos escándalos. Nós eso non facemos. Participación ciudadana é ter respeto polos cidadáns. Non é unha palabra para quedar ben hoxe aquí diante de todos. É respetar os cidadáns.
Respetar os cidadáns significa respetar primeiro os compañeros que estamos aquí. Vale? Eu vexo moi ben isto que queredes facer. Son o primeiro que vai a estudiar con secretaría, cos técnicos, e traerás aquí a propostas que todos plantexemos, vale? Pero seamos sensatos, Xosé Manuel. Ben, simplemente unha aclaración, porque como sempre vai o vos como que somos o do tripartito, pois no tripartito non houbo absolutamente nada deso do que vostede fala, e deixábase falar ao público, e máis, estivemos a veces ata e pico. Por lo tanto, iso de vos, diga o PSOE, por favor, cando gobernou o PSOE, non nos mezcle sempre. Xosé Manuel, se usted entendiu que eu me quería referir a usted, pide disculpas, refiérome claramente a última legislatura, creo que entendiu todo o mundo o que eu quería decir, vale? Un momento. Entonces, en ningún momento eu lle dixen a usted que usted fixera escándalo nos plenos, eu algún pleno vía e sei do seu comportamento aquí, vale? Entón, eu que pido, e nin tampouco quero, o que non quero é un espectáculo con estas cousas. Temos que ser serios. Queremos crear un reglamento de participación ciudadana? Fagámolo, pero fagámolo con coherencia. O que somos un concello pequeno, cos medios que temos, e dentro dun orden. Se non, o Partido Popular votará en contra. Vale? Se o facemos ben, sin problema ningún. Se queremos que isto se convirta nun circo, non contedes con nós. Fátima, ten a palabra. Sí, quería informar e aclarar que eu xa tiña un borrador deste regulamento un pouco avanzado, pero caí na conta de que foi no tripartito cando sí se permitía falar e na legislatura seguinte non se permitiu, polo tanto, sabendo tamén que durante eses 4 anos que sí se podía falar no pleno, o Partido Popular marchaba cando tiña que falar a veciñanza, tiña dúbida de se realmente esta proposta sairía adiante ou non, porque non sabía se o Partido Popular e o PSOE estarían de acordo. E por iso trouxen esta proposta de mínimos para saber se tiña sentido seguir avanzando nese borrador, pero eu comprométome no seguinte mesa de transparencia a traer o borrador que eu xa tiña, rematalo e traelo para que o revisen os técnicos e nos sirva como comenzo de traballo do grupo. Vale. Eu sempre que me puxo unha camiseta, un símil deportivo, asumín a miña responsabilidade ca camiseta que poñía. Asumo a miña responsabilidade, son do Partido Popular e non podo olvidarme do que fixeron outros. Pero eu que non vou a ser responsable e do comportamento de outra xente do Partido Popular nestas illas. Bastante me chega co meu. Bastante me chega co meu comportamento. Eu non me vou levantar desta mesa. Teño claro, non me vou levantar. Hasta o final da legislatura estarei aquí. Vale? Entonces, o que fixera o antigo Partido Popular, eu non estou de acordo en todo o que fixo o antigo Partido Popular, vale? Pero teño esa camiseta posta e pido disculpas en nome do Partido Popular por haberse levantado os plenos, vale? Non é a maneira de proceder dun partido democrático. Temos que saber escoitar e temos que respetar as opinións contrarias ás nosas. Juan, perdón, Roberto, te queres facer máis ou non? Juan, Lois. Eu non sei por que o alcalde sale a atacar o Partido Socialista nunha moción do BNG, na que simplemente dixemos que nos parecía ben que se dera paso á participación veciñal. Se vostede quere falar de transparencia e de democracia, pois mire, o PSOE, gobernando este concello, foi o primeiro concello da zona e que puxo os plenos en directo, retransmitidos para todo o mundo en directo. Que iso, ainda hoxe non se pode. Hoxe non se pode ver o pleno de Ponteceso en directo, pois o PSOE, en unha afán de transparencia total, puxo os plenos en directo. E ainda hoxe hai moitos concellos gobernados polo Partido Popular nesta comarca que non queren que se retransmitan os plenos. O Partido Popular sí que lle escoce a transparencia e a democracia. E, permítame que yo diga, na súa actitude moitas veces é o que deixa ver, con acabe, non fale, acabou o seu tempo, ten que ser un pouco moderado, vai acabando, vai rematando, non acabou o seu tempo. Mire, eu recordo, porque a veces quere olvidarse, o PSOE gañou as eleccións en Ponteceso, é a forza máis votada do concello.
que vostede lle dé ao mesmo tempo a un partido que quedou de último e sacou un concelleiro, que é un grupo que ganou as eleccións e ten 4 concelleiros, pois mire, eso non pasa en ninguna cámara. No Congreso dos Diputados, o Partido Popular ten máis tempo que un grupo que está no grupo mixto. Nós simplemente queremos que se vai a reformar eso, pois que amplíe as capacidades da oposición para o control do goberno. Porque agora estamos limitados a 3 mocións, 3 plenos e 3 preguntas cada 2 meses. E a veces nin siquiera se manteñen os 2 meses, porque este pleno tiña que ser hai 10 días, e estámoslo facendo agora. Hai casi 15 días que tiña que ser este pleno. Entón, se quere que haxa democracia, permita, por exemplo, que o PSOE, que ten 4 concelleiros e a forza máis votada, poda presentar máis de 3 mocións por pleno e poda facer máis de 3 preguntas e 3 rogos. Ben, isto que está aquí é algo que creou ou que modificou o señor Xosé Lois García Carballido. Vale? Se non saben o que é o ROM. Vale? Nós non tocamos nada disto. Non tocamos nada disto. Todo o que quixemos facer de modificacións trouxémolos a mesa de transparencia que ben dixo Roberto Andrade que tiñamos que crear. A mí non me parece xusto que usted queira ter 5 minutos e que Fátima que tiña que ter un. Vale? Son o primeiro que lle di, vostede foi a forza máis votada das anteriores eleccións. Iso é incontestable. Eu non son como a vostede. Eu non minto. Vostedes foron a forza máis votada das últimas eleccións. Pero, mentres que eu este aquí, isto vai se respetar, e Fátima, José Manuel, a pesar das nosas grandes discrepancias, van a ter o mesmo tempo que ten usted. Por que o pon aquí? Non porque o diga eu, porque o pon aquí. Usted, en cambio, isto utilizaba cando lle daba gana. Usted viña aquí, quitaba ya a palabra aquel, daba ya aquel, metía fora un por dicirlle quero falar. Usted utilizou o que lle dou a gana. Eu non, Eu aquí cumplo isto escrupulosamente. É certo, se o ve, teño subrayado, porque me costou traballo lelo. Subrayei-no, intentei non aprender, intentei adjuntar. Isto creou un tal Emilio Caínzos, unha persona que usted trouxo para aquí. Deronlle voltas os temas a Emilio para crear o reglamento, o acordo, o que usted quería. E agora venme dicir a min isto aquí. A xente xa empezan a conocernos, a todos, a min o primeiro, xa nos empezan a conocer, e a usted tamén, non se olvide, a xente conoceme a min, pero tamén xa empezan a conocer a usted, Entonces, volvo a dicir, digo a Fátima, eu vou apoiar ese reglamento, sempre con sentido común, vale? Sempre con sentido común. Eu pareceme ben que a xente que participe nos plenos dentro dun orden, sabendo ben, e escoitando tamén o que nos aconsella a secretaria neste tema, vale? Entonces, sin problema ningún. Ben, perdón, Juan. Iba a intervir, veño máis atrás, vou a escuitalo, teño que intervir, si ou si. Durante o tripartito, modificaron este punto e si permitían a participación cidadana durante o tripartito. Eu non debería de defender eso do PP. Alá eles, se queren defender eso ou non. A participación cidadana era unha vez terminado o pleno. Participaban os cidadás. Usted daba a palabra aos cidadás, escoitavos, usted daba a participación aos cidadás, escoitavos, e despois chamaba a unha serie de personas a saber por que esa persona trouxera aquí unha proposta para o señor alcalde. Usted, durante o tripartito, nesa participación cidadá, recórdolle ou usted recórdese ben? Recórdese ben, verdad? Pois eso era a participación cidadá que usted permitía. Despois iba chamando a unha serie de personas a intentar intimidar as personas que viñeron aquí a usted traerlle eso que usted abrira. A participación cidadá para traer as propostas. Traíanlle as propostas e despois a usted non lle gustaba oídas. E andaba por detrás chamando a xente a ver se eran capaces de facer calar as persoas. Iso que se lle achaca a outros partidos que si o tiveron, iso facía usted. E de democrático ten moi pouco. Moi pouco.
E eu podo decir a ciencia certa, que fui así. E digo por experiencia propia. A usted. Ben, procedemos á votación. Votos a favor. Vale. Queda aprobado por unanimidade. Última moción do BNG, creo que É a moción para a solicitude de financiamento dos servicios sociais de competencia non municipal. Vale, por alixerar un pouco, non lle vou dar lectura íntegra, xa tiveron acceso todos os concelleiros e concelleiras. O espírito da moción é solicitar a Xunta e ao Estado que cumpran cos seus compromisos respecto da Lei de Racionalización e Sostenibilidade da Administración Pública para que cumplan no financiamento dos servizos impropios que non son competencia municipal, pero que termina por ter que financiar directamente. En concreto, respecto do SAF, que agora mesmo a Xunta e o Estado solamente financian 12 euros a hora, que pasen ao financiamento completo da hora, xa que supón para o Concello un custo de 350.000 de fondos propios e aínda estamos nun proceso de licitación que pechaba hoxe o prazo de presentar ofertas e non sabemos se vai quedar deserto de novo, igual que en decembro, xa hai ofertas. Bueno, pois unha boa noticia. Aínda así, vese que os fondos do Concello son insuficientes para garantir un totalmente eficaz funcionamento do servizo. Consideramos que é a Xunta e o Estado quen debe facer este financiamento porque é a súa competencia directa. Por outra parte, ao mesmo tempo que a Xunta financia o 100% o custo do servizo da escola infantil, xa que agora mesmo efectúase un copago entre a Xunta e o Concello. Este tamén é unha competencia autonómica e deberá estarse cubrindo directamente pola Xunta. Por todo o que se expón, propoñemos os seguintes acordos: solicitar á Xunta e a Administración Xeral do Estado o financiamento íntegro dos servizos como o SAF, que, segundo a lei, son servizos de competencia non municipal e que só poden estar xestionados de forma delegada atendendo ao principio de equilibrio financiero. Solicitar da Xunta de Galiza que asuma o 100% dos custos da escola infantil, toda vez que anunciou e asumiu a generalización da gratuidade de 0 a 3 anos das escolas infantís e está a financiar íntegramente os custes das escolas infantís privadas. Trasladar estes acordos á Consellería de Política Social, Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar e ao Ministerio de Derechos Sociais. Trasladar estes acordos á Consellería de Política Social, isto está repetido, vocal, o punto terceiro. Ben, Xosé Manuel, temos a palabra. Adiante. Partido Galego. PSOE. Ben, nós imos apoiar a moción do BNG. Queremos que é moi adecuado falar do Servicio de Axuda ao Fogar de Ponteceso e tamén da nosa escola de 0 a 3 anos. O Goberno de España acaba de aprobar 1.400 millóns nun programa plurianual para mellorar o Servicio de Axuda ao Fogar, para que todas as autonomías fagan chegar canto antes aos concellos esos fondos, e esperemos que a Xunta, cos 12.000 millóns que ten de orzamento ao ano, pois que complemente esos fondos que lle cheguen do Goberno Central. En Ponteceso, por desgracia, temos un déficit moi importante en servizos sociais, non só no servicio de axuda no fogar, senón que vemos hoxe na prensa, por exemplo, que abriu a residencia que financia a Fundación Amancio Ortega en Santiago, os seus primeiros usuarios. En Ponteceso está aprobado dotar dun solar para unha residencia, un solar municipal, aprobámoslo en pleno, iniciativa do PSOE, dotar a Ponteceso dun solar para unha residencia de maiores, ofrecerlle o terreo á Xunta e á Diputación para que leven a cabo a construción desa residencia.
pero non sabemos nada desa iniciativa, non sabemos se o goberno, despois dun ano, si fixo algo para conseguir ese terreo e ofrecer. Entón, pois, felicitamos unha vez máis o BNG por traer o tema dos servizos sociais ao pleno. Nos xa fixemos varias iniciativas neste mesmo sentido, de apoiar a todas estas persoas que están en espera do servicio de axuda do fogar e mellorar as retribucións de todas as traballadoras do servicio. Imos votar a favor da moción de Fátima. Ben, nós non vamos a apoiar esta moción, vale? En primeiro lugar, porque do diñeiro que percibimos ahora mismo externo para o pagamento do SAF, a Xunta e o POS da Diputación son os únicos ingresos externos que temos, a pesar de que o señor Xosé Lois García Carballido acaba de decir 1.400 millóns de euros destinados á Xunta para apoio a servicios sociais. Non, isto non é verdade. Entonces, nós non vamos a mentir, sí que queremos que as traballadoras do SAF e todo estén ben pagados. O Concello dotou 400.000 euros máis no orzamento o servicio do SAF, 400.000 tiña dotado o anterior goberno, este goberno ten dotado 870.000. Entendemos que haxa que exixir a Xunta máis compromiso. Eu son o primeiro, transmitimoslle unha reunión a conselleira, vale? Que necesitamos que isto teña un compromiso real. O Goberno Central fai cero aportación aos servicios sociais dos concellos. Entonces, engañar a xente e dicirlle aquí ora 1.400 millóns e que isto sone, como outro día na Voz de Galicia, 160 millóns de euros de fondos Next Generation, películas aquí as justas. Películas as justas. Entonces, nós intentaremos dotar o SAF, e de certo, o SAF non quedou desierto, vale? Pero o que non vamos a facer é instar a Xunta e non instar a outras entidades a que isto sea asumido a partes iguales. A nós, orzamentariamente, estamos empezando a colapsar. Eso sí que é verdade. En canto a Fundación Amancio Ortega, Xosé Lois, volvo a decir o de todos os días. Teñen que deixar de engañar a xente. Decir mentira tras mentira. Mentira sí, día non. Fundación Amancio Ortega. Dios mío, o sea, eu personalmente, porque isto doíume moito, que anunciaran isto, fixen os contactos. Non fixéchedes nada, ningún de vosos tres, por isto. Engañáchedes a xente. Dixéchedes que estabades en conversacións e que a Fundación Amancio Ortega iba a facer unha residencia en Ponteceso. Mentira! Mentira! Non fixéchedes nada. Eu comprobeino. Vale? Non fixéchedes nada. E vindes aquí a xente e dicide que a Fundación Amancio Ortega, se lle presentamos uns terrenos que fan aquí, hostias, eu non vou facer iso. Eu iso non vou facer, teño claro. Vale. E vos tendes a santa cara de vir aquí a volver a repetir iso. Xa o repetichedes en campaña electoral, repetichelo 20.000 veces nos plenos aquí na anterior legislatura e vindes hoxe aquí a volvedelo a espetar e quedades tan tranquilos. Bueno, Fátima. Sí, por aclarar que na moción que presentou o BNG non se fala de exixir por exixir, senón que se fala de que se cumpla a lei, porque a Lei de Racionalización e Sostenibilidade da Administración Pública, no seu artigo 25.2, xa non inclúe a prestación dos servicios sociais como unha materia que deba exercer o Concello entre as súas competencias propias. E por iso, nos acordos solicitamos a Xunta de Galiza e a Administración Xeral do Estado que se fagan cargo do 100% destes custes. E por iso, nos acordos, incluímos trasladar estes acordos ás consellerías correspondentes, á Consellería de Política Social, ao Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e de Benestar e ao Ministerio de Derechos Sociais.
Eu non estou referíndome exclusivamente á Xunta, refírome tanto á Xunta como ao Estado. Vale, eu matizoche outra vez para que a xente o sepa. Da hora do SAF, dos 25 euros, ahora mismo, 25 euros, a Xunta paga 12. É o único que paga, a Xunta de Galicia, 12 euros dos 25 que temos que poñer. Ben, entón, Vale. se enmendamos a parte expositiva e quitamos destes custos a Xunta e o Estado, quitamos e o Estado, estaría vostede de acordo coa moción? Tendría que contestamos, vale, posiblemente. Eu creo que temos Pero hai que... que votarlo agora. Vale, nos vamos a ester, va de la sacar igual, vale, falaremos desto sin problema ningún na comisión de transparencia. E aclarar que deses 800 e pico mil que vostede di que se consignan nos orzamentos, está incluída unha parte que é a que aporta a Xunta, que son 460.000, e 350.000 que son fondos propios, que son os que dende o BNG entendemos que non deberían aportarse fondos propios, senón que debería estar financiado o 100% pola Xunta e o Estado. E nós somos conscientes desa, Fátima. Claro que somos conscientes de que para nós... Xa, pero cando se di que no orzamento de Ponteceso están consignados 800 e pico mil de euros, parece que sexan todos fondos propios, a parte que se cubre con fondos propios son 350.000. Acabo de dicir, vale, 12 euros por parte da Xunta e incluso a Diputación, a través do Post Social, aporta 70.000 euros, número 2, vale? En ningún momento non vou a deixar nin que a Diputación aporta 70.000 euros ao SAP, vale? Pero 70.000 máis os 12 euros que aporta por hora do usuario a Xunta non chegan, vale? E o recurso é o que é. Ben, Xosé Lois, temos a palabra por última vez. A ver, brevemente, o que lle interesa a Ponteceso. Hai un acordo plenario para que o Concello encontre un terreo. E unha vez que teña o terreo, ofrecerlo a quen faga a residencia. Eso está aprobado. Ou é que nos motivemos atrás. Entón, eso é o que nos interesa. Utilice o seu turno de rogos e preguntas porque isto non está na moción que presentei, por favor. Espera, Fátima, por favor. Entón, eso é o primeiro. O segundo, evidentemente, a lei de dependencia, que foi unha creación do Goberno de España cando gobernaba Zapatero de España, a lei de dependencia, marcaba unhas cantidades mínimas que o Estado iba a aportar ás comunidades autónomas según o grado de dependencia, vale? Según grado 3, grado 2, dependencia severa nivel 1, nivel 2, en cada un dos dous grados. Entón, non é que o Estado lle aporte ao Concello de Ponteceso, que o Estado aporta á comunidade autónoma, que é a que ten as competencias de servicios sociais, e a comunidade autónoma pode complementar esos fondos e pasarlos a Ponteceso. Entón, non se alporice tanto, non se poña tan alporizado, porque o Estado non financia a dependencia, sí que financia a dependencia, mas a dependencia foi unha creación do Goberno de España co apoio do Parlamento na época de Zapatero. Pero nós, aproveitando que o Bloque ven a falar de servicios sociais, nós recordamos que hai un acordo plenario para dotar a Ponteceso dun solar e ofrecerlo a quen queira facer a residencia. A Diputación ten acordos con 3 concellos da provincia para facer residencias. Seguramente, cando estean esas 3 residencias en marcha, pois haberá outra convocatoria. Pois nós temos que estar aí para ofrecer ese terreno. Vale. Por que non? Xosé Lois, terminou o seu tempo. Xosé Lois, pregúntolle, diga diante de todo o mundo, cando se reuniu usted ca Fundación Amancio Ortega? Digo, quero que o diga, que o escoite todo o mundo. Diga usted, mas os compañeros, cal foi o día, porque eu se me reúno ca Fundación Amancio Ortega, ese día apunto, apunto, na miña senda. Reunión co presidente da Fundación Amancio Ortega. Que día se reuniu? Digo. Por favor, procedamos á votación. Vas a rectificar o punto que falábamos de entre a Xunta e o Estado, non? Se alguén precisa que se modifique para apoiala, estou disposta a modificalo, pero penso que o
o que dicía Lois é correcto, que o Estado envía fondos á Xunta e a Xunta é que non distribuye aos concellos. Eu penso, non me atrevo... Iso é así. Entón, eu estaba disposta, pero xa que aclara isto Lois, neste caso estou de acordo. Penso que é así, non estou totalmente segura, pero penso que é así. Entón, procedemos á súa votación, por favor. Queda íntegra, queda como acrescentei. Vale. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Unha moción de urgencia presentada por o Partido Socialista. Vale, primeiro temos que... Vale, votar a urxencia da misma. Vale, unha moción de urxencia por parte do Partido Socialista. Votamos a urxencia da misma. Podo expoñer o... de que trata a moción? Sí. Moi ben, moitas gracias. As comisións de festas, as asociacións culturais e as deportivas non recibiron un euro de axuda nesta legislatura. A pesar do apoio do Pleno Municipal a todas as iniciativas en materia orzamentaria que trouxo o Goberno local, a situación é insostible, porque non se convocaron axudas e o tecido social estáse resentindo. De ser un concello que destacaba polo liderazgo social e deportivo, estamos a pasar a todo o contrario. É preciso mobilizar estas axudas para o tecido asociativo. Por todo isto, traemos unha moción con 2 puntos. O primeiro di, propón publicar no mes de xuño de 2024 a orde de axudas para o tecido asociativo do municipio. E 2, executar o recollido no orzamento no que respecta ás subvencións nominativas, de xeito que os fondos cheguen xa ás contas das asociacións do municipio de Ponteceso. Ben, votamos primeiro a urxencia. A mí gustaríame coñecer o motivo da urxencia, realmente. Cal é o motivo da urxencia? Por que non se presentou en tempo a moción? Xosé Lois, pode contestar iso? Presentámola, creo que foi o lunes, non? Presentou un amplazo dentro das mocións de urxencia, non recordo se foi o lunes ou o martes a primeira hora. A ver, nós o que queremos que é urxente que as asociacións cobren, porque están nunha situación moi mala financiera, porque non teñen axuda do Concello desde hai máis dun ano. Entón, consideramos que é urxente. A min pareceme urxente que as asociacións cobren. Se a moción, se aproba a urxencia, seguramente votaría a favor da moción, pero non vou a votar a favor da urxencia porque penso que se podía ter presentado con máis tempo. Ben, votos a favor da urxencia desta moción? Votos en contra? Abstencións? Votastes en contra. Non se inclúe na orde do día. Vale. Ben, pasamos ao turno de accións de contas de resolucións da alcaldía. Dende a número 232-2024, o 15 de marzo, ao 477-2024, do 6 de xuño. Xosé Manuel. Dación de contas, non? Non, aquí non se vai debate. Aquí non hai debate. Pasamos a preguntas. Vale, entonces, como ben indica a señora secretaria, pasamos ao último punto do pleno, rogos e preguntas. Por favor, Antía, cando podes. Está un rogo presentado polo Partido Socialista, presentado por rexistro, e unha pregunta tamén do Partido Socialista. Ben, Xosé Lois, ten o turno da palabra. Os rogos e preguntas que non están registrados van despois? Sí. Ben, un rogo que tiñamos, dado o estado lamentable no que se encontra a vía entre Gorme e máis o Faro Rompudo, que é de titularidade do Porto da Coruña, e sobre todo a falta de mantemento. A senda está partindo por varios sitios e xa resulta un pouco insuficiente, porque esas fixose moitos anos, pero agora co tránsito que ten do Camiño dos Faros, de persoas que van paseando hasta o Faro e de ciclistas tamén, pois creemos que incluso hai que ampliar esa senda.
Entón, pois, o noso rogo vai dirixido a que o Concello, en contacto co Porto da Coruña, que se poña mans a obra. Pedimoslle unha entrevista ao presidente do Porto, o presidente do Porto chamounos por teléfono, e estuvemos falando con el desta obra e díxonos que xa estaba falando co Concello. Entón, pois, o noso rogo vai dirixido a que se acometan as melloras nesa vía canto antes e incluso algún proxecto para a posta en valor do faro Roncudo e da zona de Roncudo onde están as cruces, que é un dos sitios máis famosos non só de Ponteceso, de Corme, sino de toda a Costa da Morte, e creemos que, igual que se fixo no faro de Laxe, unha pequena intervención con cargo a Autoridade Portuaria da Coruña, pois que tamén no faro Roncudo se pode facer esa intervención. Ben, aquí voulle deixar que responda ao meu compañeiro Juan Ramón Torrado. O día 13 de maio vamos unha reunión co conselleiro de Pesca, o señor alcalde, o concejal de obras nos Constantín Macero, o conselleiro de Pesca na que estaba tamén o presidente de Portos. Entre os proxectos, nos trasladábamos un proxecto e a raíz de estar ali saliu esa carretera, saliu en coloquios de carretera. De feito, trasladamos un mal estado, trasladei un mal estado xa que conozco, trasladei un mal estado do faro en sí e incluso da contorna, porque tiñamos unha petición por parte de xente de Corme a facer unha obra ali, trasladámoslo ao director de Portos que estaba, José Antonio, que estaba presente na reunión. Contestounos que o iban a intentar, que había que falar con Martín, da Autoridade Portuaria, pois esa zona toda pertenece á Autoridade Portuaria, e que en breve se poñerían en contacto con nós. Nos días que o alcalde estuvo ausente e eu ocupei o seu lugar, tuve unha chamada do presidente de Portos, José Antonio, no que nos anunciaba que sí se iba a cometer esas obras, que sí se iban a cometer, e que estivéramos pendiente única exclusivamente da chamada de Martín da Autoridade Portuaria, o cal esa chamada xa recibiu nestes días atrás o señor alcalde. De feito, eu non sei, usted igual xa tiña presentada, pero tamén a podía ter retirado, porque usted mismo publica ayer un trociño así pequeno, se cada non sei se é con intención de que se vexa ou que non, reconoce, como fixe agora, que xa lles comentaron que xa estaban mirando eso, non nos quixo revelar prazos de mellora, pero sí dixo que estaba falando co Concello de Ponteceso e anunciará os acordos tomados no seu momento. Usted sabe como, mellor que ninguén, como funcionan os plazos. No seu momento, cando teñamos a confirmación dos plazos en que se vai a cometer, non quedará outra que comentarlos ao pleno, porque faltaría máis. Pero é curioso, porque incluso na súa exposición é curioso que relate cousas, ou me lea a memoria, pero non creo que teamos tan sincronizados, parece que non, todo o contrario, ou me lea a memoria a mí, ou prácticamente están os dous de testigos, que eu lle trasladaba ao director de Portos e ao conselleiro de Pesca. Ben, Xosé, Martín chamoume fai uns días, vale? Pero nós non vamos... Usted falou con Martín. Martín dixe claramente, porque eu falei un bo rato con Martín, quedamos en vernos esta semana que entra. Falei un bo rato e Martín contou unha conversa que mantivo con usted. E dixe claramente que non lle iba a facilitar información dunha reunión, onde estivera o alcalde a alguén da oposición, o cal me parece superlóxico. Entón dixe claramente que estaba falando con nós deste asunto e ainda así o largou a Voz de Galicia. Cando sabía que estaba falando con nós. As comisións de transparencia
son para este tipo de cousas. Usted podía vir aquí á Comisión de Transparencia e dicirme: señor alcalde, usted está mantendo conversas con a autoridade portuaria? Eu diríalle: sí, estamos mantendo conversas. Vale, pero a día 12 sí que hai unhas palabras, un inicio de conversación, como ben dixo Juan, de que vamos a chegar a un acordo para arreglar a carretera do Cabo e máis para facer un investimento no Faro, pero non está firmado. E nós, mentres que non estén firmados, non anunciamos as cousas. Dixenlle 1000 veces, nós non somos como facían vostedes, anunciaban as cousas e depois non as facían, nós non. Cando este firmado, ese convenio, traerémolo e explicarémolo a todos os grupos do goberno. Pero non está firmado, non vamos a andar facéndolle creer a xente que xa está feito, que Corme vai a ter a carretera ao Cabo lista, que xa estará pintada a senda, ao Faro. Non somos así. Non está firmado. Hai unha conversa con moi boas intencións por parte da autoridade portuaria. O presidente de Portos falou con Juan cando eu estaba ausente e Martín confirmoume fai uns días de que sí, que parece que a intención é boa. Pero, insisto, non está rubricado. E mentes que non este rubricado, este goberno non anuncia. Ben, seguinte pregunta ou rogo. Esta pregunta, sí. Vale. Lois, a seguinte que tes. Ben, sobre o prego de prescripcións técnicas da praia do Servicio de Salvamento e Socorrismo. Nos atopamos dúas eiras moi importantes. A primeira é que omite o salvamento e socorrismo na praia de Niñóns, siquiera o fin de semana, vale, como houve nos últimos anos, e desaparece. A primeira vez que se licita o servicio, nesto hai que felicitar o Concello pola licitación, pero nós, se necesitaba ampliar o crédito, pois sabe que se o trae ao pleno, que iba a contar co apoio dos 4 concelleiros e concelleiras do PSDG-PSOE para non deixar fora a praia de Niñóns do Servicio de Salvamento e Socorrismo. E tamén atopamos que entre os vehículos que se ceden ao servicio está a lancha de salvamento que se conseguiu na pasada legislatura, unha Zodiac nova que as que tiña o Concello estaban en moi mal estado, pero non está a moto de auga que si estivo en servicio na pasada legislatura polo Servicio de Salvamento e se baixaba e se subía todos os días no Porto de Corme gracias á colaboración de Protección Civil, pero vemos que este ano non está. Xa no verán estuvo guardada, no verán de 2023, cando vostede entrou na alcaldía, estuvo guardada a moto de salvamento, e agora vemos que teñen pensado ter guardada outros 3 ou 4 anos porque non está no prego de salvamento. Entón, a nos interesa que Niñóns teña servicio de salvamento e que xa que temos unha moto de auga e un equipamento que está valorado máis de 30.000 euros, se queda nos meses do verán no que temos patróns de salvamento e socorrismo, que esa moto de auga se poña en servicio. E así teníamos 2 praias con embarcacións. Podíamos ter unha na praia do Osmo e outra en Balarés, por exemplo. Ben, o prego das prescripcións técnicas que formulamos para o Servicio de Socorrismo contemplaba, se non mal me equivoco, 3 socorristas en Balarés, 2 na Ermida e 2 no Osmo, creo que eran, deixando, como vostede ben di, sin socorristas o fin de semana a playa de Niñóns. Tuvemos que recurrir a esa decisión, a decisión que vostede agora acaba de decir que sempre houve socorristas en Niñóns. Bueno, xa estou cansado de mentira tras mentira, mentira, saca a boca, xa. Eu digo o que me autorizou a intervención. Nós naquele momento non saliran as axudas a socorrismo, que as solicitamos fai uns días, unha subvención. Vale. Se nós soubéramos que esa subvención iba a sair, orzamentariamente poderíamos ir un pouco máis. Naquele momento, o que me recomendou a intervención de non salirnos de 85, 87.000 euros, me acordo, máis ou menos. E foi o que fixemos. Entón, que priorizamos? Temos que priorizar as playas. Vale. Eso non conleva de que usted, vale, aquí na súa moción, para que a xente sepa, fala da moto d'agua. No ano 19 a Xunta realizou unha cesión dunha moto d'agua acuática ao Concello de Ponteceso, máis concretamente ao GES.
Recórdelle que a Diputación, en 10 anos de existencia do GES, dou 0 euros de equipamento a esa entidade. Cando a única que ten competencia nos concellos de menos de 20.000 habitantes é a propia Diputación. A Diputación que goberna o Partido Socialista. Como ben debería saber, o GES ten un ámbito supramunicipal. Supramunicipal. Laxe, Malpica, Coristanco, Cabana e Ponteceso. Vostede, destinando o moto de rescate aos socorristas, como fixo no ano 2022, incumpliu o convenio, porque destinou a donde non debía e deixou os concellos do GES sin o servicio para o que foi destinada a moto de rescate. Sabe canto debería de pagar o concello por incumplir ese convenio? Este convenio, usted sabía, 30.000 euros. 30.000 euros de penalización. Ou vemos de perder o camión do GES porque usted incumpliu este convenio. Ou vemos de perder 500.000 euros, que o sepa toda a ciudadanía, porque usted tiña un convenio que asinou usted, Xosé Lois García Carballido e un tal Alfonso Rueda Valenzuela. Este convenio. Vale. Mentres que eu sexa alcalde, aquí vanse facer as cousas como teñen que ser. Sempre dentro dunha legalidade respetando as institucións. Neste momento, o Servicio de Socorrismo do ano 24 conta cunha embarcación neumática en perfectas condicións e no referente a moto de rescate estánse estudiando por parte dos técnicos se é posible a súa desafección do servicio ao que está destinada, xa que o convenio finaliza durante a anualidade 2024. Mentres tanto, temos que utilizar os medios dispoñibles. Comenzamos a campaña do 24 antes que nunca, o 22 de xuño, e rematámola o 8 de setembro. Queremos dar un servicio de calidade aos usuarios nas nosas playas, e cada ano vamos mellorando. Na playa de Niñóns, levamos, Constantino podeme corrixir, tuvemos 3 semanas. Usted fálanos de calidade das playas. Niñóns, abandonado. A Barda, abandonado. Balarés, levamos 3 semanas traballando en Balarés a destajo. Abandonado. Abandonado. Non miraron para as playas en 4 anos. Non lle puxeron a man as playas. Nós estamos dotando as playas de todo tipo de contenedor, baños en todas as playas vai haber este verán, servicio de socorrismo, e ven usted falar da moto de agua. E por último, recórdelle. Isto, igual que lle fixo antes o señor Iroa, porque usted ten un problema. Ten histórico. Usted, día sí, día non, salía na prensa. Presente estas mocións, eu non sei se con ganas de que lle aticemos ou con que ganas ten. Usted saliu na prensa, máis grave parece aínda o mal uso da moto no porto de Corme, que provocou as denuncias de veciños por poñer en risco o resto dos usuarios do porto. Unha situación que este GES non ten nada que ver con esta actuación temeraria. Isto foron declaracións cando lle preguntan a persona do GES que pasaba ca moto de agua. Sabe quen andaba con esa moto de agua? Polo muelle de Corme. Sabe quen andaba? Eu sei, non é? E moitos dos que están aquí saben tamén. E quen causou daño ás embarcacións? Unha persona que está na súa lista de goberno. Sábese ben, eh? Entón, usted agora venme dicir a min que incumpla un convenio que usted firmou ca Xunta. Este convenio está firmado, insisto, esta é a súa firma, esta é a súa firma e esta é de Alfonso Rueda. Vea, se quere alguén pode vir ver, a súa firma é de Alfonso Rueda. Incumple o convenio co presidente da Xunta, naquele momento vicepresidente, a costa de que podíamos perder 30.000 euros, correndo riesgo de perder, por favor, correndo riesgo de que podemos ou vemos de perder o camión, usted incumple igual, a moto, a máis ainda. Vou dicir a última para que o sepa sempre. Para nos tráfico e a moto está sin matricular. Iso fixeron vostedes, gobernando vostedes, para nos tráfico e a moto sin matricular. Nós non. Nós non presumimos. Estamos bastante fastidiados por non poderlle dar socorrismo á praia de Niñóns. Bastante fastidiados. Non tiñamos, naquele momento, non tiñamos o suficiente crédito por parte do que pensaba a intervención. E por último, isto espero, dixenlle un día na Comisión de Transparencia, eu sei, como vin que non me respetou na Comisión de Transparencia, que lle dixen diante solo dos portavoces de cada partido, que nunca me gravase, e vou a repetir diante de todo o mundo, e aquí sí que lle aviso, nunca máis na súa vida me grave sin a miña autorización. Vale?
Hoxe vou a recordar, porque usted me pide que yo recorde. Fala do meu salario. Sabe canto cobro eu? O meu salario público. José Manuel Mato cobra neste concello 36.000 euros. Sale publicado no Boletín Oficial da Provincia 27 de xullo. Constantino, 32.400. Marisé, 27.200. Raquel, 16.200. Iso que cobra este goberno. Vale? Usted, que me critica a min polo meu salario, pono aquí na moción, salarios do equipo de goberno do alcalde, usted, non vou a criticar xa o que fixo no ano 2015, vou falar do ano 2019. Xosé Lois, isto é respeto polos compañeiros, 47.758,30. 47.758,30. O seguinte, ao cal usted respetaba moito, 23.800. Eu, a unha persona que non só respeto, que lle quero, 36.000, 32.400. 100 euros menos que min. Vale? 100 euros menos que min. Vale? Oste, 47.000, 23.000 o seu segundo. O seu de terceira, que está hoxe aquí nesta mesa, 23.800. Unha persona que tamén está nesta mesa hoxe, 14.280. E outra persona que agora non está nesta mesa, 14.280. 123.918,30. Isto, cada día, hasta ahora, usted tuvo o santo poder de facer e desfacer o que lle daba gana aquí. Fixeron e desfixeron o que lle daba gana. Engañaron a xente, mentironlle, dixeronlle de todo. Dixeronlle o que quixeron dicirlle. Boletín Oficial da Provincia. Trouxenlle os publicados. Isto non pode mentir. Isto é a realidade. José Manuel Mato cobra 11.000 euros menos que cobrou vostede. 11.000 menos. 36 contra 47. E eu, hoxe, aquí diante de todo o mundo, vou dicir, mentres que eu sea alcalde, non me vou a subir este salario. Mentres que eu sea alcalde, vou a ter este salario. E os meus concelleiros, cando poda, ansi de subir. Vale? Eu non quero para min 47.000 e para o meu segundo 23.000. O sea, usted o 50% máis do seu segundo. Alguna pregunta máis, por favor? Non, agora vamos por ese ojo. José Manuel, cando queires. Ben, non sei a que se estaba en outro mundo, a mellor, pero volvíos a referir a min. Eu non sei por qué, non sei, con un papel, non sei que me quere dicir. Sí, acaba de facelo, Non me recórdolle... para nada. Sí, que va. Recórdolle, xa que hai un momento, tamén non sei se acorda, levantou uns papeliños que era o RON. Recordo tamén. Bueno, pois o RON, ese documento tan famoso, é para os concelleiros, pero é tamén para o señor alcalde, ou é que o señor alcalde non ten, pois leva usted falando de la Virgen María e de San José 10 minutos sin explicación, o sea, un fala dos avións e outro fala dos submarinos, e estamos así. Levamos digamos que un partido de tenis aí de discusión sin xeito, cando a única realidade, a realidade que hai, é que aquí non se fai absolutamente nada. Primeiro rogo, xa o dixen na intervención anterior, rógolle, por favor, que chamen e despois diránme que son un agorero, vai a pasar algo estes días, vai a pasar algo na carretera que vai a Malpica, e despois dirán que non o sabían. Eu quero recordar a usted e máis ao señor representante do Partido Socialista. Non vai a ser que pase algo. Ben. En canto a tiña unhas preguntas, pero xa vou pasar. O único que quero recordarlle é que usted fálame moi ben, pero cal é o problema? Todo o que me di nunca o cumple. Non me mira así. Non hai exactamente un mes, máis ou menos, comisión de transparencia, dígolle, mire, eu necesitaba uns documentos, quere que yo presente por escrito ou non. Non fai falta, sigo esperando por esos documentos.
Comisión de Transparencia, falamos das facturas, de como van a presentarse as facturas nos distintos papeles. Ahora dime que estaban as facturas que veñen agora estaban de antes. Bueno, se estaban de antes, aquí hai un fallo tremendo. Por qué? Porque se estaban de antes as facturas e houve unha auditoría tan famosa e en esa auditoría dixeron que estaban ben, non entendo. Porque unha factura de 15.000 euros é que poña solo o que poñía ali, que era non sei que de, bueno, para aguantar os contenedores, 15.000 euros, e a auditoría di que está ben, algo falla. Nada máis. Vale. A auditoría, José Manuel, informa factura por factura. A factura trae un albarán grapado. Quen firmou ese albarán? Vale? Que operario firmou ese albarán? Vale? E as unidades de obra que ten cada albarán. Vale? Todas as facturas, e quen quiso ver as facturas puido velas. Vale? Se usted quixera ver as facturas e se eu lle estou debendo documentación que lle prometí na Comisión de Transparencia, revisareino e pídolle disculpas diante de todo o mundo, vale? Eu cumplo sempre a miña palabra. Vale? Podo ter erros como a calquera, vale? Pero cumplo sempre a miña palabra. Vale? Se quere ver as facturas que van na auditoría, non temos inconveniente ningún en que as vexa. Pero insistolle, eu a todos os proveedores cos que fun estando desde o que usted me comentou de poder aclarar mellor as facturas, a todos lle dixo, señores, hai que identificar ben todas as facturas que entren no Concello. E neso estou, porque de certo estou todos os meses ticando as facturas con Fernando e con José Antonio para intentar corregir textos. E ainda así temos errores. E eu, cando enseñei ese papel, para nada me quería referir a usted. De certo, falei, dixen, na legislatura do 15 non vou a falar, falo da legislatura do 19. Para nada, me quiso referir a usted. Está ben. Entón eu estou en outra onda, perdone. Usted podía calar. Por favor, por favor. Por favor. Fátima, ten uso da palabra. Vale, teño 3 preguntas e 3 rogos. Primeira pregunta. O vindeiro luns cumplirase un ano desde que este pleno elixira alcalde ao señor Mato. Un ano onde a planificación e a presentación á veciñanza de ningún proxecto de goberno brillaron pola súa ausencia. Un ano onde entre os poucos anuncios e compromisos expresados por este alcalde estaba o apoio e o seu compromiso co pequeno comercio local. Este apoio ao pequeno comercio local tivo unha primeira intervención en Nadal, coa celebración dunha campaña de dinamización das vendas. Esta campaña, que se chamou As fadas de Pondal voando libres polo comercio local, presentouse como unha campaña non estacional e de continuidade. Poderíanos indicar o señor alcalde cales foron o resto de accións ligadas a esta campaña que se desenvolveron despois do Nadal e que xustifican que a cartelería desta campaña siga pendurada nas farolas do Concello 6 meses despois de Nadal? Podería o señor alcalde indicarnos que outras campañas a favor do comercio local e en cumplimento dos seus compromisos levou a cabo este goberno? Sí. Tes toda a razón. Iniciamos unha campaña de fadas do Pondal. Estamos traballando na segunda volta desa campaña, vale, pero o único culpable de que esa campaña vai ser con retraso son eu. Vale, non dei o ok aínda as cousas que se me están planteando, pero, bueno, vou intentar agilizar o máximo posible. Pero, insisto, o único culpable desa situación son eu. Segunda pregunta. O pasado 11 de marzo apareceu en prensa e poidemos apreciar que o Concello modificara o acceso á Praza do Recheo para facilitar a entrada de autobuses. Varias persoas entendimos con aquel anuncio que a devandita intervención estaba encamiñada a trasladar a parada dos autobuses regulares. Mais fomos vendo co tempo que os buses regulares seguen a ter a súa parada noutro extremo da praza. E ao mesmo tempo poidemos ver en varias ocasións que autobuses turísticos quedaban estacionados xornadas completas nese lugar, xusto diante do monólito pondaliano, impedindo totalmente a vista deste emblema ao bardo, que desde 1981 decidiu a veciñanza que presidira a Praza do Recheo, e que pouco a pouco semella que queremos dar a esquecemento. Señor alcalde,
pode aclarar cal é a finalidade desta zona reservada para autobuses? É un lugar para deixar recoller as persoas? Ou este goberno estimou axeitado que estacionen xornadas completas autobuses nesta ubicación impedindo a visita ao monólito de Pondal? Ben, mantivo reunións co empresario local de transportes e a petición deles é conversas con as líneas regulares. Fixemos a modificación na Plaza do Relleno. A modificación inicial era con vistas a que había bastantes reclamacións de que nos giros que viñan de Cabana hacia Ponteceso, cando querían entrar no Relleno, pois a entrada era moi limitada, ampliámola creo que 2 metros, non, Constantino, máis ou menos, para cada lado, e unha vez que ampliamos a entrada, a sugerencia de varias empresas, entre unha delas a empresa local, que era a parte menos lesiva para as persoas que viñan nos autobuses, poder baixar nunha zona tranquila. Por iso decidimos aquela ubicación. As líneas regulares, é verdad, eu se percibino pola mañán, cando chegou a línea regular, non o están usando correctamente a entrada do lado da Casa de Eiroa, daquel lado. De certo, outro día na reunión con a Secretaria Xeral de Mobilidade, transmitiño que había que, por favor, comunicarlle as líneas regulares que tiñan entrar ca plaza, que o tráfico non podía estar parado porque eles ocupaban a vía de paso. A nosa idea non era para nada obstaculizar o busto de Pondal, para nada, senón que era buscar un sitio seguro para que as persoas que viñan nun autobús poderan baixar na Plaza do Relleno e que consumiran nos locales que hai en frente ao Relleno. Era a nosa idea. Se nos equivocamos, creíamos que non había moitas máis opcións onde poder meter un bus con seguridade. E foi un pouco a partir da ampliación da entrada do Relleno. Logo a intención era que sexa un lugar onde deixar e recoller persoas, non onde permanezan os autobuses estacionados durante todo un día. Totalmente de acordo. Que pasa? Que iso lévame, aponteino, lévame a seguramente ter que pensar en limitar a estacionalidade do bus nesa zona que vostede di. Con mor do día 17 de maio, Día das Letras Galegas, e este ano dedicado á escritora Luisa Villalta, o Concello de Ponteceso celebrou nas instalacións da Biblioteca Municipal un taller de escritura creativa chamado Debuxar as Letras. Conforme puidemos ver na reportaxe fotográfica, a actividade consistía na realización de caligrafía artística en acuarela, técnica tamén chamada lettering, é dicir, literalmente debuxar letras. Supoño que nas actividades relacionadas co Día das Letras Galegas, algúns dos obxectivos previstos a cumplir polas actividades celebradas poden ser evitar o retroceso no uso da lingua galega que ven observándose pouco a pouco nos últimos 10 anos no noso Concello, ou dar visibilidade e difundir a figura e a obra de Luisa Villalta, por dicir dúas cousas que se me veñen a cabeza. Pero formulo a seguinte pregunta á señora concelleira de Normalización Lingüística, ou no seu defecto a quen sexa titular responsable da concellería que celebrou esta actividade. Cales eran os obxectivos polos que se celebrou esta actividade? Cal foi o impacto acadado con ela? Considera vostede que esta actividade cumplía alguna finalidade aliñada co motivo da existencia do Día das Letras Galegas? Ben, vou responder eu. Fátima, sabes que sempre vou de frente, vale? Nós non podemos controlar a actividade que genera a Fundación, nós non estamos no día a día da Fundación, e eu non podo responder a eso que me formulas, vale? Non sei que me estás a falar, eu teño claro. A Fundación non figura na publicación que eu vi na páxina, nas redes do Concello, non figura que fose unha actividade da Fundación, figura que era unha actividade do Concello. Non, é unha actividade da Fundación, polo que eu sei, non participamos para nada, só o que lle damos é trasladamos o que nos pasa á Fundación, vale? Non é algo que falamos na Comisión de Transparencia, creo que temos que darlle unha volta ao papel que ten o Concello na Fundación, posiblemente. Pero que non entendo nada, é que a comunicación desa entrada na páxina do Concello
non fala de que sexa unha actividade da Fundación. A través das redes do Concello estáse atribuindo ao Concello actividades que non organiza ou como está indo isto? Pois se é así, non o sei, respóndoche totalmente con franqueza, non sei se eso se publicou, pero o que sí sei é que eso non organiza o Concello. Vale? E se se publicou de forma que dé a entender que organiza o Concello, pois está mal publicado. Nós non participamos nesa organización, celebrouse na biblioteca, como tampouco participamos dos actos, na organización me refiero, perdón, na organización dos actos do día 17 de maio. Vale? Sí que estivemos, vale? Pero é totalmente un cometido da Fundación. Pareceme ainda máis grave que se difunda que o Concello fai algo que non fai, que simplemente cede un espazo. Preguntarei. Mais? Vale, rogos. No mes de xaneiro solicitamos un pleno extraordinario desde os grupos municipais do PSOE, Adiante por Ponteceso e BNG. O motivo era presentar ante a veciñanza o noso desacordo coa forma de obrar deste goberno respecto á falta de publicidade nun proceso de contratación externo, pero no que un familiar do goberno resultou seleccionado. Naquel pleno, entre outras cousas, expresei que desde o BNG consideramos que por transparencia estas ofertas debían difundirse mellor a través das canles municipais. Malia o anterior, seguimos observando anomalías importantes na comunicación destas informacións. Se ben, podemos ver que nas redes do Concello seguen a difundirse ofertas de emprego de empresas privadas ou, curiosamente, mesmo doutros concellos. Teño aquí tres ofertas de emprego que se publicaron entre o 26 de abril e o 5 de xuño, repartidor para lavandería, peóns de Serradoiro, auxiliar de axuda a domicilio do Concello de Carballo. Mais, curiosamente, seguen quedándose en publicitar por estes medios, que son os que chegan a máis persoas, os propios procedementos abertos polo Concello. Teño aquí que saiu publicado no BOP, no Boletín da Provincia, o 14 de maio, a provisión por concurso oposición dunha praza de funcionario interno de técnica de museo e formación dunha bolsa de emprego. Isto non se publica nas redes do Concello. Teño tamén a resolución que se publica no Boletín da Provincia do 22 de maio, convocatoria do proceso selectivo para a contratación de persoal laboral temporal a tempo completo para o servizo de limpeza de praias. E isto tampouco se publica nas redes do Concello. Por se non quedou claro no pleno que solicitamos e celebrouse en xaneiro por mor da contratación dun familiar do goberno municipal na planta de transferencia de lixo Pontecesá de Sogama, formulo o seguinte rogo: que se dea publicidade e difusión a través das redes do Concello das ofertas de emprego públicas ou calquera procedemento de contratación que se abra polo propio Concello. Ben, non estou controlando a comunicación do Concello posiblemente como se merecería, porque creo que teño que estar outras cousas, vale? Pero o número de persoas que se apuntaron en cada unha dos dous procedimentos é altísimo, vale? Entendo que é un error, non estou disculpándome, é un error, vale? Pero o número indica que a xente se enterou, vale? Tanto nun procedimento técnico museo que se apuntaron o último día que eu mirei, o último día, que non era o día de cierre, había apuntadas 17 personas, para un único puesto, había apuntadas 17 personas de toda a provincia da Coruña, vale? En algún lado o tiveron que ver, e de limpiezas de playas, 24 personas, vale? Entonces, non creo que sea que hai que comunicar mellor, que hai que poñelo nas redes sociales, totalmente de acordo. Mañán chamarei a esta xente e veremos como temos que facer eso de outro xeito, vale? Pero que se apuntou de 24 personas, as 24 ou rondando as 24 son do Concello no tema de playas, vale? Moitísimas, e técnicos de museo, xa che digo, 17 había o lunes ou martes. A intención é que se entere a veciñanza de Ponteceso tamén, non solamente as persoas que están aplicando a todas as ofertas de emprego público e que son as que están pendentes do Boletín da Provincia, senón que se enteren tamén a veciñanza de Ponteceso, que é a que mira as redes do Concello. Fátima, 24 personas en limpieza de playas, A xente enterouse, vale? Que non o fixemos ben, totalmente de acordo.
A forma de que se enteren máis transparentemente é que vayan polas redes. Vale. Que senón todos podemos preguntar se fune o que yo dixo ou se fose este ou... No, eu non quero saber nada dese tipo de procedimentos. Unha destas ofertas públicas que non foron difundidas nas redes do Concello é a de peóns para a limpeza de praias. Na convocatoria ofertanse 6 prazas, pero non queda reflectido cales son as praias en concreto que serán atendidas por este servizo. Como o ano pasado houbo persoas que me manifestaron o seu malestar pola falla de atención na praia da Barda, formulo o seguinte prego ao responsable da área: que se teña en conta a praia da Barda no servizo de limpeza de praias, así como que se procure a mellora do vial de acceso a este areal. Vaite a Barda. Vaite a Barda mañán e mire se estamos traballando na Barda. Estamos facendo unha acción bastante potente, tanto na Barda, como en Niñóns, como en Balarés e como en Armida. Estivemos traballando os últimos 2 meses na playa, pero mañán invítote, se queres acompáñote e vamos ver como están todas as playas do Concello. O desbroce que se fixo na Barda? Sí. Xa o vin. Xa o vin. Pero non quita que teña que manterse durante todo o verán. Pero que claro, estamos traballando nas playas. Levamos 2 meses intentando estar atentos ás playas con todos os medios que podemos ter. O vial de acceso tamén o vin. Como? O vial de acceso tamén o vin, que se procure que se mellore o vial de acceso. Cando outro día fomos a Pedra da Serpe, como está o vial de acceso? Outro día fomos a Pazos, as pistas todas de Pazos abandonadas. Entón non nos queixamos de nada, deixamos estar todo mal. Pero que temos que priorizar. Nós temos que priorizar cales son as cousas que máis necesita a xente. Entre as cousas que máis necesita a xente neste momento non é reparar o vial da Barda. Hai outras urgencias, reparar a pista de Tella, reparar a pista da Campara, reparar as pistas de Pazos pola que transitan todos os días xente. A da Barda, pois non o considero unha prioridade. Eu, se vos o consideras unha prioridade, pois sentámonos e falámoslo. Pero hai que ter os recursos, Para facer a pista da Barda temos que ter recursos. Adicionalmente, este mesmo ano, deuseme traslado doutra queixa ao respecto da limpeza de praias e a xestión da vexetación mariña retirada dos areais, polo que formule o seguinte prego: que se teña máis coidado coa xestión das algas retiradas dos arenais para evitar a nova seca de árbores como aconteceu o ano pasado coas algas acumuladas no Osmo. Ben, Roberto, algunha pregunta? Lois, algunha pregunta máis? Sí, nós tiñamos máis preguntas para facer oralmente e rogos. Quedanche 2 preguntas medidas, señor secretario. Sí, 2 preguntas e 2 rogos. Pregunta? Sí, cando Ben, quede. primeiro, queríamos preguntar cando van ter auga municipal os veciños de Langueirón e cando se van a reparar os viais, porque vemos que esa obra non vai para adiante e está totalmente fora de todos os plazos. Ben, totalmente de acordo. A obra asumo a responsabilidade. Non está salindo como queríamos, vale? A empresa, pois, non nos está acompañando nunha ejecución dunha obra como debería de ser. Estamos ahora mismo intentando acabar a obra. É certo, outro día mantuvemos unha reunión con o estudio técnico, con Pablo, para dar carpetazo a ese asunto. Primeiro que mostra interés por esa obra é sempre adiante por Ponteceso, e vamos a intentar terminar ca máxima rapidez posible a reposición dos viales tamén. A seguinte pregunta é cando se van tapar os buratos das pistas, porque hai moitos tramos de vías municipais que están cheos de buratos. Hai moitas fincas que nos está dicindo a xente que non poden acceder a elas pola falta de mantemento tamén dos camiños de Zahorra. Ben, pois tamén ten razón. Temos as pistas dan pena e intentaremos nos próximos meses ir arreglando algunha, según podamos, pero que non podemos facer é prometerlle a todo o mundo que vamos a ter as pistas todas arregladas nesta anualidade. Fomos outro día a medir pistas, no
no adicional, creo que se vai a meter unha obra de tella importante, e vai se meter a obra de Josín, o abastecimento de Josín, e segundo adiante por Ponteceso tamén plantexou algunha necesidade e vamos a intentar atender. Pero vamos a intentar atender según podamos. Os rogos, Sí. o rogo número 2, que aclare con portos que se pode aparcar na liña, en liña, digamos, en fila, onde ao muro da Avenida da Mariña. Porque últimamente está portos recordando que non se pode aparcar ali, pois é unha cousa que se conseguira na pasada legislatura, que Portos concedera que se pudera aparcar toda esa liña. Estamos falando mellor dunhas 20 ou 25 plazas adicionais de aparcamento. Ben, mantivo unha reunión personal co presidente de Portos pola utilización do muelle de Corme como unha parte dese muelle como aparcadoiro. O presidente de Portos díxenos que ok a nosa proposta, sempre a cando a cofradía nos plantexase o seu ok tamén. Fomos a falar ca cofradía, a cofradía dounos uns planos do que eles consideraban razonable, nós vímoslo ben, eses planos remitironse ahora para Portos para formular de novo o convenio que hai establecido con eles. Entonces, o problema de aparcamiento en Corme a corto plazo vai estar solucionado porque vai ter nas épocas de Navidade, Semana Santa, verán nada máis, Semana Santa, Navidades e verán, esas tres fechas, vale, vai ter o aparcamiento, unha parte importante do muelle vai estar destinada a aparcamiento. E esa fila diante do muro, No, aí non se pode aparcar. no. Pois iso conceder ao Portos, Vale? Pero que na nova formulación de Portos estamos intentando que a xente que sea transitable a Avenida Marina con eficacia e que vayan a aparcar os coches ao muelle, como se está facendo en outros pueblos. Malpica é un claro exemplo da facilidade que ten Malpica no aparcamiento do muelle. E nós vamos a intentar, se somos capaces de sacar ese convenio adiante. Ben, o seguinte rogo é que se aborde xa a limpieza e o desbroce das parroquias que están sen tocar, porque hai moitas queixas sobre o acceso a núcleos rurais e o mantemento das parroquias que non se tocaron, é dicir, as que non tuveron a festa, pois están moi mal, vale? E se teñen a casualidade de ter a festa en agosto ou en setembro, que non teñen que estar ata agosto ou setembro sin tocar. E hai bastante preocupación tamén no sector hosteleiro polo mantemento do Camiño dos Faros, que trae moita xente do estranxeiro a Ponteceso. Ben, desbroces, estamos facendo o mismo que facían ustedes, solo con a cousa, non alterar as fechas que pon o contrato. Maio Ares empezou fai 2 lunes ou 3 lunes, non me acordo ben, está levando as parroquias, e sí que en algún momento saltamos a parroquia na que estamos porque hai necesidades dunha festa en concreto, pero estamos facendo o mismo que facían ustedes. A maiores que facemos, incorporamos o noso trator, vale? O trator que ten o Concello en propiedade. Entonces, non me diga iso, porque Constantino está todos os días, vale? Hoxe estuvemos pateando o desbroce todo da aldea de Corme, Constantino Maseu. Todo o desbroce que fixo Maio Ares, estuvemos hoxe mandándoos volver a retroceder, mandando limpiar nas zonas que non quedaron ben limpias e intentar que o desbroce vai rápido. Somos conscientes que non somos capaces de ir ao ritmo que vai a erva nestes momentos, vale? Non temos máis que asumir a responsabilidade, pero que non vamos a facer é andar xogando cas fechas. En canto ao Camiño dos Faros, douse orden a unha empresa fai uns días de que empezara a limpieza do Camiño dos Faros, pero que se acometemos un mes antes, non temos que facer unha limpieza dos Camiños dos Faros, temos que facer 2. Sabe canto costa cada limpieza do Camiño dos Faros? 7.000 euros. Iso é o que costa a limpieza do Camiño dos Faros. Entón, retrasamos o máximo posible. Por qué? Por unha cuestión económica. E agora sí que se vai a contratar o desbroce do Camiño dos Faros. Ben, algo máis? Sí, eu quería contestar a todas as alusións que me fixo. Non é hoxe, non será outro día. Outro día. Son as 10:23, creo que lle dei tempo a todo o mundo para poder darse por terminada esta sesión.